Ben, boa tarde. Benvidas e benvidos a esta nova sesión plenaria. Damos comezo a orde do día de hoxe. Como de costume, temos como primeiro punto da orde do día a aprobación da acta da sesión ordinaria realizada en data 28 de marzo de 2025. Pasamos directamente a votar se non queremos engadir nada máis. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Vale, queda aprobada esta sesión, esta acta. Esta é igual. Aprobación da acta da sesión extraordinaria realizada en data 2 de abril de 2025. Ben, se non hai nada que engadir respecto deste punto, pasamos tamén á votación. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Sí. Pasamos agora, entonces, ao punto terceiro, que é a moción do Grupo Municipal do BNG sobre o fomento da mobilidade. Doulle paso ao concelleiro Antón Iglesias. Gracias. Boa tarde a todos e a todas. Tiven que mirar pola ventana a ver se ainda era de noite ou de día. Non vou ler a... Non me escoitas? Ahora sí? É verdade, porque hai a concentración. Bueno, iba dicindo que non vou ler a totalidade do texto presentado, simplemente vou facer un pequeno resumen, indicando que isto é unha proposta entre as múltiples que temos que levar adiante para solucionar a problemática que xa todos coñecemos sobre a mobilidade, sobre todo nas parroquias do Io e de Aldán. O Goberno Municipal xa está estudiando neste momento a opción de dúas liñas circulares. O que pasa é que, evidentemente, o prezo é un pouco elevado se temos que costealo desde o Concello na súa totalidade, e por iso desde o BNG traemos esta proposta na que, evidentemente, o Goberno vai solicitar unha entrevista coa Xunta, coaquelas autoridades, aqueles cargos responsables do tema de mobilidade, e entendemos que sería positivo que nos presentáramos co aval da corporación como apoio para que os costes de esas liñas que estamos estudiando pois sexa a Xunta de Galicia quen se encargue, tendo en conta ademais que é competencia da Xunta o transporte de viaxeiros. Por esa razón, traemos ao Pleno o seguinte acordo, que a Corporación do Concello de Cangas insta a Xunta de Galiza a explorar liñas de actuación conxuntas co Concello para a elaboración dun convenio de colaboración para a implantación de medidas de fomento da mobilidade como complemento da promoción turística no Concello de Cangas. Para o verán aquí, digo, de 2025, pero sería en principio para continuar despois. Esa, en concreto, como que expliquei, esa proposta que temos máis clara é a de dúas liñas de buses circulares para as parroquias do Io e de Aldán. Por agora nada máis, gracias. Ben, abrimos entón este primeiro turno de palabra. Comezaría a Aurora, continúan os demais e remata o propoñente. Aurora, queres intervir? Señora Portas. Ben, boa noite a todos e a todas. Primeiro chamanos a atención que o concelleiro de área fale de dúas liñas de autobuses cando o acordo e o fondo da moción non fala nada do tema. Ben? Se nos trae hoxe unha moción sobre mobilidade, sobre o problema que ten o Io e Aldán coñecido perfectamente por todos. Somos conscientes, vale, de que a solución non é fácil nin é sinxela, pero se continuaran coas liñas existentes, pois a mellor huberamos avanzado un pouco máis, pero sí que o que é certo é que na moción non marca nada do que ele acaba de contar agora. É dicir, para nós, tal como leu o punto de acordo, explorar liñas de actuación, non di en que, elaborar un convenio, estamos a 25 de abril,
e o Bran aí a un paso e ademais non no fondo, inda que di que son fomento, o sea, que son medidas de fomento de mobilidade, fala como complemento da promoción turística neste concello. O sea, para nós nos queda bastantes dúbidas, ¿no? En ningún momento se fala concretamente nesta moción nin cal é a proposta, nin cal é a proposta que se vai facer a Xunta, nin que orzamento tería vinculado, ni que calendario, ni en que prazos, ni en que actuación se vai levar a cabo xa a mobilidade, co cal para nós, bueno, pois sí, se trae unha moción, creemos que chega tarde, evidentemente, que é pouco ambiciosa, porque non dice nada, e que pretenden, ademais, que nos aprobemos unha moción na que simplemente se di que asinemos un convenio coa Xunta que non sabemos que contempla. Agora, bueno, nos enteramos de dúas cousiñas porque acaba de decir o concelleiro de área, entón, bueno, queremos sinceramente que a moción recomendamos que se quite sobre a mesa e que en todo caso se traiga máis completa e senón en todo caso que se reúnan con nós para contarnos antes o que se supón que temos que apoiar neste pleno, porque o que pon non é o que di o concelleiro para nada, simplemente di que hai un problema de mobilidade no IO en Aldán e co que pide que se acorde justamente un convenio coa Xunta para explorar liñas de actuación, que quede claro, co cual nada se nos di na moción. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, estamos fronte a unha moción cunha exposición de motivos centrada exclusivamente no fomento do servicio público de transporte para mitigar os efectos da presencia de vehículos en época estival. En a exposición de motivos é o que di. Pero o Goberno para nada propón ningunha actuación nin concreta que se vai a levar a cabo nin que se vai facer. Agora mesmo fala de 2 líneas circulares, pero na moción non as cita para nada. A maiores, na proposta de acordo, insta a Xunta de Galicia para explorar as liñas de actuación conxuntas co Concello como complemento da promoción turística no Concello de Cangas para o verán de 2025. Coincidimos coa señora Portas de que ante esta inconcreción, a esta falta de propostas, sería máis conveniente retirala e traer unha proposta máis elaborada, máis traballada, cun estudio, cun convenio, con algo que pudera salir adiante. Con esta moción, realmente o que persigue o Goberno de Cangas é crear unha cortina de fume para intentar tapar e ocultar a realidade. Porque para nada fala de ningunha concreción, volvo a decir. En primeiro lugar, vostedes son coñecedores de que o Partido Popular de Cangas se leva máis de mes e medio recabando información e traballando cos distintos colectivos da parroquia de Aldán e do Io para unha proposta de transporte público para todo o ano, non só para o verán, para todo o ano. Porque aquí quen importa son os residentes que pasan todo o ano vivindo no municipio de Cangas, non os turistas. Nós non queremos só o verán, queremos todo o ano, donde se mellore de forma sustancial o acceso aos núcleos das aldeas e aumente a frecuencia das viaxes. Vostedes agora queren apuntarse ao noso traballo sen facer a máis mínima aportación nin xestión, cando son os que teñen a obriga de facelo. O Grupo Municipal do PP está realizando esta labor porque estamos convencidos de que é unha necesidade, e volvo a reiterar, para todo o ano. Mellorar o transporte para as parroquias a maiores entendemos da necesidade de ampliála na época de verán, tamén, pero sin descartar o resto do ano. Pero queren vostedes ocultar o traballo realizado polo PP con unha moción totalmente baleira de contido. En segundo lugar, con esta moción o que queren é tapar a ausencia de actuacións que esta sala e que este órgano, que é o Pleno, acordou en marzo de 2024 para mitigar os efectos de aumento de vehículos na época estival, sobre todo na parroquia do Io. O único que se lles ocurriu no que levan de legislatura é cambiar o tráfico no entorno do Rodal do Igresario, na parroquia do Io, provocando un continuo conflito para a veciñanza que reside todo o ano aí. E aí están as protestas da xente da Lagoa, da xente da Saloa, da xente da Testada, pola situación que están convivindo durante todo o ano.
Esa foi a única decisión que tomaron. Fora do anterior non existe ningunha planificación no ano 2024 de como afrontar o problema e decidiron desaparecer en pleno verán, porque desapareceron, deixando só a veciñanza da parroquia de Io con toda a problemática que se creou o verán pasado. Polo que tiveron que ser as veciñas e os veciños os que tomaran as medidas drásticas de protesta polo abandono e inacción do goberno da parroquia de Io. En terceiro lugar, un ano máis, atopámonos xa a entrar o mes de maio, que este goberno non fixo nada por planificar os efectos da época estival nos viais que van ás praias. Recentemente, os colectivos sociais da parroquia de Io queixáronse nos medios de comunicación, que non teñen ninguna información sobre o que ten pensado facer o goberno local sobre este asunto. E como van a ter información? Se realmente non teñen nada planificado. Porque presentar esta moción demostra que ata a día de hoxe non fixeron ningunha labor ni nada. Polo que para tapar este abandono se presenta esta moción que non deixa de ser un puro escaqueo. Están escaqueándose da vosa responsabilidade e ano tras ano ven o verán e non fan absolutamente ningunha planificación sobre o tema. A maiores falan na proposta de acordo de complemento da promoción turística de Cangas. A verdad que é significativo falar de promoción turística por parte deste goberno. Por desgracia, xa coñecemos cal é a promoción turística. Pedir que non veñan moitos visitantes, como xa fixo algún concelleiro nesta sala, non establecer propostas de desestacionalización do turismo, ter o pobo cheo de lixo e suciedade e abandonar os entornos naturais e paisaxísticos. Esa é a promoción turística do pobo de Cangas que ten este goberno. Insistimos que o transporte público para as parroquias é unha necesidade para todo o ano, non só na época estival. O que deberían facer é traballar pola mobilidade do municipio cando teñan unha proposta realista, soliciten as axudas a outras administracións, que seguro que van a topar colaboración. O que non se pode facer é pasar de todo e esperar que as obrigas que vostedes teñen intenten trasladarllas a outras administracións, sin que fagan vostedes os deberes que tiñan que ter feito. Por agora, nada máis. Ben, imos ver. A proposta é vaga no sentido de non concretar actuacións, precisamente a propósito. Direlle o seguinte. Por agora, en canto a traballo, digamos, concreto que se está preparando para o verán, xa se está acabando con un acordo con tráfico o cambio de calificación de determinados viais para que sean considerados urbanos, tramos urbanos, e poder, por lo tanto, sancionar neles. Esa é unha das cousas concretas que está prácticamente terminada e que estará a tempo para o verán. É un exemplo de que sí que se están facendo cousas, aínda que non saíamos promocionándoas todos os días. Pero esta proposta en concreto, efectivamente, é non concreta, porque, como dixen na primeira intervención, o que se busca é levar unha proposta aberta, coa intención de que a Xunta indique cales delas pode apoiar económicamente. Eu indiquei un exemplo dunha das cousas que consideramos que se lle pode propoñer a Xunta e poñía como exemplo o das liñas de autobuses. Evidentemente, incluímolas nesta moción no que sería insertadas, sobre todo, na temporada estival, que é cando se producen maiores problemas de tráfico, como esta outra que comentei agora mismo respecto ao cambio de calificación de determinados viais a urbanos, pero, evidentemente, estamos de acordo en que o ideal sería poder ter esas liñas funcionando todo o ano e dando servizo, por lo tanto, aos veciños e veciñas de Cangas. Nese sentido, unha vez máis, iso tamén sería bastante máis caro que mantelas únicamente na temporada estival como paliativo para o aumento de tráfico. E, evidentemente, implicaría, por lo tanto, maior necesidade de chegar a un acordo coa Xunta para o seu financiamento. E, como indiquei na primeira intervención, buscamos do pleno deste Concello levar unha postura que a Xunta comprobe que hai unha postura unificada desde esta corporación en apoio deste tipo de medidas. Evidentemente,
non especificamos nada concreto porque son todas medidas que se están estudiando, valorando, que, por exemplo, no exemplo que puxen na primeira intervención, cantas liñas serían adecuadas, con que frecuencia, etc. Vostedes queren que traíamos a proposta xa, todas esas propostas explícitas e con detalle. Vale, evidentemente non están rematadas. E non están rematadas, ademais, porque o noso cálculo inicial indica que non podemos costealas. Por iso, hai que, primeiro, reunirse coa Xunta, explicarle cales son estas propostas, ver cales delas e en que medida poden colaborar económicamente e entón leválas adiante especificando frecuencias e número de liñas que se poderían financiar. Eso simplemente co exemplo do transporte público. No tema outro que comentei nesta intervención agora, sobre a recalificación como urbanos de determinados viais, evidentemente non ten nada que facer nese tema a Xunta e non se lle vai solicitar nin levar esa proposta. E como esas serán outras. Gracias. Vale. É dicir, nos traen unha proposta de acordo que non di nada para que despois vostedes leven as liñas que queiran a negociar coa Xunta con o noso voto. Esa é a conclusión. Bueno, pois para eso non falle falta o noso voto, non? Poden levar o que queiran sin necesidade de traer a proposta a pleno. Vámoslo decir ben claro. Estamos a mes e medio da época estival, temos un plan de mobilidade escondido nun caixón do goberno anterior, temos un incremento cunha emenda para un plan de mobilidade no orzamento que non se executou, teñamos unha liña trazada de mobilidade no IO que se comezou por Donón, despois por Viñó e agora lle tocaba a Nerga que non seguiron e decidiron deixalo de lado porque o plan de mobilidade de alternativa non era o plan de mobilidade deste goberno, pero agora sí que queren o noso voto para que se marque unhas líneas estrategias entre vostedes e a Xunta de Galicia. Esa é a conclusión final. Ben. A cuestión está, a alternativa non vai votar que non polo fondo da moción, porque certamente existe un proxecto de línea circular para o IO, certamente é unha cuestión económica bastante alta para que este Concello a poida cubrir, porque posiblemente a demanda e a oferta non equilibren os ingresos deste Concello. Me chama a atención que se queiran asumir competencias da Xunta, solo algunhas, outras non. Dese proxecto ten coñecemento a empresa na que traballaba a señora alcaldesa, porque ademais nos reunimos con eles para ver a viabilidade desa situación e teñen o coñecemento eles e a Xunta. Pero nos chama a atención que simplemente nos traigan un acordo totalmente abstracto, sin definir nada, esperar o noso apoio e olvidándose completamente de todas aquelas outras competencias ou irresponsabilidades por parte do goberno municipal, tendo escondidas, en todo caso, todas aquelas alternativas que xa estaban encamiñadas, porque non o estou inventando, sino que o poden ver. Entón, a alternativa nesta moción se vai abster, justamente para que saia adiante, non temos ningún tipo de problema, pero non o van facer coa nosa complicidade, porque nos parece bastante chamativo que se nos traiga esta moción despois de haber pasado Semana Santa, a mes e medio da época estival, tras a queixa pública da veciñanza do IO, tendo coñecemento, ademais, que por varias veces lles dixeron que se fixese reunión e que, ademais, estando nunha reunión comigo en pre-campaña electoral, o concelleiro que agora acaba de falar levantou un folleto e dixo que naquel folleto, se os elixían a eles como gobernantes, pois estaban as solucións tanto do saneamento das rías como da mobilidade no IO. Levamos 2 anos de goberno e nós seguimos sin ver o que pon o folleto. Boas tardes a todos e a todas. Sabemos que o problema que ten o IO non é un problema sinxelo. O mellor está no que soy porque a vosa función sempre era non mostralo e non enseñarlo ao resto dos grupos políticos, que é o que solíades facer. Señor Pío, creo que vostedes gobernaron. Acórdanse agora do problema que ten o IO
ou porque, según vostede, non existe ninguna planificación. Creo que non existiu cando vostedes gobernaban. E o problema do IO creo que leva bastantes anos. Propostas? Ningunhas, porque aquí, inda que gobernamos nós, neste goberno, vostedes tamén pertenecen son concelleiros. Propostas pola súa parte, din que cos veciños non se falaron. Bueno, debe de falar con algúns que vostede considera, non con todos. Veciños no IO hai moitos. Entonces, nos están recriminando algo que vostedes no seu goberno nunca fixeron, que isto leva anos, que sabemos que é un tema moi complicado de arranxar, e que temos que botar todos unha man e buscar solucións entre todos. Pero decir que este goberno non traballa, non ten iniciativa, non se está movendo, bueno, eso é o vosso criterio, que é o criterio que decide sempre, como que Cangas nunca estuvo tan cheo de obras, iso é verdade, tivemos que chegarnos para facelo, entonces, polo de agora nada máis. Bueno, empezando por a intervención final da señora Martínez, eu envidio unha cousa que é a idade da xente xoven. Eu xa son maior en comparación, maior para unhas cousas e ainda me considero xoven para outras. A afirmación que acaba de facer agora está claro que descoñece totalmente o que sucedeu e o que se fixo neste concello noutras ocasións. Eu podo lle dicir que na parroquia do IO puxose en práctica o transporte, en concreto durante 2 meses, por unha empresa, pagou neste concello e no verán estuvo circulando por toda a parroquia do IO facendo líneas circulares. Iso fixos. Segundo lugar, durante 3 anos se firmaron convenios con máis de 30 persoas que tiñan fincas e dende o mes de marzo se estaban limpiando esas fincas por parte do Concello de Cangas e deixábanas unhas aparcadoiro gratuito e outras utilizábanos como aparcadoiro. Despois, convenio Xunta Local de Seguridade e convenio con tráfico que nunca tuvemos ningún problema. E se cubrían tanto cruce de Vilariño como cruce do Viso todos os sábados e domingos de 4 a 8 da tarde, en turnos da Garda Civil, da Policía Local e da Dirección Xeral de Tráfico. Eso era o que non planificábamos, pero fíxose bastante máis e tendo bastante máis atención en todos os areiros, cousa que agora abandono total. Pero, bueno, comprendo pola idade que teño o descoñecemento que ten do pasado deste municipio. Señor Iglesias, vostede, no fondo, nos pide que lle firmemos un cheque en blanco para pedirlle a Xunta unha solución. Poden levar hasta pedirlle un cohete a Xunta. Presentarse en Santiago e dicirle, oye, a mellor maneira é coller un cohete que caban 1000 personas e repartan por todas as playas e que non teñan que coller un coche. Por exemplo, xa que teño unhas propostas, non existe ninguna proposta nun papel, poden pedir o que queiran. Eu creo que antes de solicitar iso deberían elaborar, deberían presentar un proxecto. Desgraciadamente non fixeron nada. E así o dixeron varios veciños e varias asociacións. E o que lle trasladaron desde aquí cando empezaron a falar do transporte con vostedes é que era unha medida inviable. Foi a palabra que utilizaron. Así se lle trasladou a todas e cada unha das asociacións de veciños. Medida inviable para pôr en práctica. Agora, xa que non están dispostos a xestionar nin a traballar polo pobo, o Partido Popular de Cangas vai a seguir traballando e buscando solucións para que o transporte público funcione todo o ano, dialogando cos colectivos afectados e elaborando un proxecto realista para conseguir as axudas. Porque imagínese, ahora van a Santiago sin nada en concreto e dirán, por onde empezamos? Estamos no mes de maio e queren cubrir o verán do 2025. É como se mañán eu veño a pedir unha licencia para a vivenda, veño sin proxecto. Quero unha licencia a unha vivenda. E dirame vostede o proxecto. Non, xa elegirei o proxecto despois. Deme vostede a licencia. É o mismo que están pedindo vostedes aquí.
Respecto dos problemas de tráfico que van suceder no verán porque non fixeron nada para reducilos. Señor Porque, Pío, este turno era de 3 minutos, leva xa 3 minutos e 40. bueno, pois remato dicindo que con nós non conten, teñan a capacidade suficiente como goberno para facer o que queran oportuno neste tema e nós non vamos a entrar en votación porque é unha decisión unipersonal de algo que non coñecemos, nada máis. Bueno, empezaré dicindo que debo ter o mesmo problema que o señor Millán co tema da idade, digo, e que olvido cousas, porque o tema do folleto ese que fala a concelleira de Alternativa aos Veciños, sinceramente non o recordo, ese episodio. A ver si despois me dá máis detalles e consigo recordalo. Pero bueno, sobre o resto das cousas. Evidentemente podemos levar as propostas das que falei, como por exemplo a proposta das liñas, que sería algo parecido, que vostede comentou que se fixo no seu momento cunha liña circular durante 2 meses no IO, pero esta vez ampliada. Podemos levarla sin o apoio da corporación. Ten toda a razón, podemos levar ali as propostas que temos, igual que fomos a tráfico coa proposta de cambio de uso, bueno, de limitación dos viais urbanos, e facelo sen o apoio da corporación. Consideramos que sería positivo, a hora de falar coas autoridades autonómicas, ir con ese apoio. Se vostedes consideran que non é necesario e que vayamos simplemente, perfectamente, ímolo facer, evidentemente, con ou sen o seu apoio, imos levar esas propostas. Agora, pensamos que era mellor ir con ese apoio. Despois, vostede falou de dúas medidas concretas, unha que din que fixemos e que provoca conflitos, quero empezar por esa, o cambio de sentido do Viñal, en concreto, que di que provoca protestas dos veciños. Home, tamén ten o apoio de moitos veciños e veciñas e así o trasladan. Ata o punto de que cada vez que é certo algún di que quere volver á situación anterior de doble sentido, temos outros veciños que veñen e di que non o cambiemos, que o manteñamos como se puso o ano pasado. O sea que aí, evidentemente, entendo que vostede fala con uns, nós falamos cos dous lados, coñecemos iso que vostede está dicindo de que hai algúns que están en contra e coñecemos a outra parte, que di que están completamente a favor dese cambio de sentido e que debe manterse. Despois, os aparcadoiros conveniados, dos que falou no seu momento que se fixeron. Este goberno tamén o fixo. Este goberno tamén o fixo. De feito, o ano pasado, hubo varios aparcamentos gratuitos dese tipo. Sabe vostede o que pasou? Que a maioría da veciñanza do IO, salvo, non vou dicir cal, pero salvo unha aldea, se manifestaron rotundamente en contra desa medida. Rotundamente en contra. Ata o punto de colocar cartéis chamando boicot deses aparcadoiros conveniados. Por lo tanto, entendo que esa non é unha medida que nos estén pedindo os veciños do IO. Teremos que buscar outras diferentes. Se vostede cree, así como lle parecía, por exemplo, que no caso do Viñal a maioría debe estar a favor, según vostede, de volver á situación anterior e quere vostede que sigamos a súa petición, se é que é maioritaria, supoño que tamén estará de acordo que no caso destes aparcamentos conveniados, se a maioría están claramente en contra, non debemos tirar por aí. Supoño. O maior cambian de opinión, tamén, depende. Bueno, pues por ahora nada máis. Bueno, nada máis non, por ahora acabamos co punto. Gracias. Ben, pois, rematado o debate, eu sí que quería facer algunhas apreciacións. Primeiro, que me chama a atención, e non é a primeira vez que pasa, que se acusa o goberno de ir tarde e ao mesmo tempo se pide que se retire a moción con intención de retrasala. Me parece un contrasentido que me gustaría que quedase patente. Despois, comentouse aquí que había que pedir medidas para todo o ano. Efectivamente. As medidas para todo o ano convenía, o momento de pedilas foi no 2020 cando a Xunta fixo o plan de transporte. Aí o deixo, simplemente, que decir, ese momento o hubo, non sei o que se acordou ou pareceu oportuno o goberno que estaba naquel momento, pero ese momento xa pasou.
A respecto de que sexa no verán, decir que a Xunta sí que ten plans para o verán, exclusivamente para o verán, reforzos para o verán en outros concellos, pero polo que fora, para Cangas non os considerou oportunos, e está ben que conste así. E mellorar o transporte no verán implica unha mellora de vida para os veciños do Ío. Non é algo que se faga para os turistas, faise para intentar que haxa menos carga de vehículos privados na parroquia do Ío. Decir que a entrevista xa está solicitada e, efectivamente, co apoio ou non da corporación, o Goberno vai a seguir adiante. Simplemente que consideramos que levar o respaldo da corporación sempre axuda. Eso non vai cambiar a nosa folla de ruta, pero vimos aquí precisamente por esa razón. Desaparecemos no verán. Nos vamos durante o verán, cada 15 días, ás concentracións cos veciños do Ío. Eles non creo que pensen que desaparecemos. Ni siquiera creo que pensen en ningún momento que non nos preocupe moitísimo este asunto, porque de feito a tal punto que tanto Aurora como Antón sufren en carne propia este problema. E efectivamente sí, se dixo, porque así o era, a inviabilidade de o Concello meterse en tema de transporte. E é igual de certo que durante este tempo fomos vendo como a Xunta abriu a manga ou ofreceu posibilidades, convenios. Son temas xurídicos que haberá que falar coa propia Consellería cando nos reciba. Entón, dixemos, bueno, pois vamos a falar coa Consellería e nos diga que nos pode ofrecer, que posibilidades ten de axudar a Cangas. E entón, sí, pode ser un cheque en blanco, pero con idea de conseguir algo positivo. E aquí, de parte a parte desta corporación sempre se dice que calquera cousa que se consiga é positiva e evidentemente se vamos á Consellería non é para recortar nada e se nos dan un servicio a maiores, unha liña a maiores, un convenio para poder solucionar o problema de alguma maneira, eu estou segura de que todos vamos a estar de acordo, pero sobre todo os veciños do Ío van a estar de acordo. E por último, o que vou a decir é que, por favor, deixemos de facer campaña contra Cangas. Por que? Porque o digo isto? Porque un pobo que está suxo e abandonado non triplica a súa poboación no verán e non é un atractivo turístico para ninguén, incluso sin necesidade de facer promoción algunha. Cangas é unha verdadeira xoia, a xente sábeo, a xente gustalle vir a Cangas, por eso temos estes problemas e por eso estamos votando esta moción. Vamos entonces a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada por 9. Sí, queda aprobada por 9 votos a favor. Ben, pasamos agora ao punto número 4, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o servizo de socorrismo en praias. Dou paso ao propoñente. Boas tardes. Bueno, teremos unha moción máis das que xa o Partido Popular leva presentado a este pleno. Unha vez máis unha moción, o triste que esta é unha privatización que non entendemos, pero bueno, xa no pleno de junio de 2024 este Grupo Municipal presentou unha moción no que nun dos puntos, concreto, número 5, solicitouse o pleno a corporación instar ao Goberno Municipal a que a xestión do servicio de socorrismo sexa municipal. E o primeiro que nos encontramos despois desta moción, que é unha moción aprobada por maioría da corporación, encontramos que o Grupo de Goberno pretende privatizar o servicio deste 2025. Recentemente o Goberno municipal anunciou a renuncia ás candidaturas ás bandeiras azuis. Fai pouco acaba de falar, señora alcaldesa, de que estamos facendo anticampaña contra Cangas. É o primeiro, despois de 30 anos que levamos solicitando bandeiras neste concello, que é o primeiro grupo de goberno que dará para a historia que deixa de solicitar esas bandeiras. Pero, bueno, é un dos máis
que ten que apuntar no seu currículum como alcaldesa deste concello, cando marche. Recentemente, o Goberno municipal, solicitadas meses antes eles mesmos, como así fixeron tamén no 2024, como se viña facendo ininterrumpidamente desde 1992, con unha interrupción do 2020 debido á pandemia. En paralelo, anunciaron a licitación a día de hoxe xa publicada do Servicio Municipal de Socorrismo en Praias. Unha decisión que en boca da propia alcaldesa é recollida nos medios de comunicación, que non era necesaria debatila na Mesa Municipal de Turismo, dada que é unha decisión política. Polo tanto, engadimos nos non técnica. Ao nos entender, a renuncia ás bandeiras azuis agocha o intento do goberno local de que os servicios municipais nos areais non sexan sometidos a ningún tipo de auditoría externa, dado o elevado número de deficiencias detectadas nos últimos anos. Unhas deficiencias que tamén están recollidas en informes propios do personal municipal, que foron metidos nun caixón e que poñen negro sobre branco a nula xestión deste goberno municipal tamén neste ámbito. Esa falta de xestión o motivo real e non outro para delegar as súas responsabilidades nunha empresa privada, previsiblemente ao final do presente mandato. A realidade é que contan cun orzamento récord que, sen embargo, non resulta suficiente para evitar novos recortes a este servicio público. Así, no ano 2023, Cangas contou con 19 socorristas para cubrir 6 praias e chegou a dispoñer coa nosa formación no goberno con 28 socorristas, contando nese momento o noso concello con 10 bandeiras azuis, o que non impedía cubrir outras sen ese recoñecemento. Só no caso da Ría de Aldán eran 9 praias con ese servizo, máis do que ofrece hoxe o goberno municipal para todo o municipio. O que coñecemos a día de hoxe do prego de condicións para a contratación dunha empresa privada para prestar este servicio reflicte a tesoreira do BNG, PSOE e Esquerda Unida. Así, o actual equipo de goberno só ve necesario 15 socorristas para cubrir 7 areais, cando o ano pasado contrataron a 9 traballadores para 3 areais, tamén no horario do servicio que pasa de 13 a 20 horas, cando sempre foi de 12 a 20 horas. Tamén no período no que estará o funcionamento do servicio do 1 de xullo ata o 7 de setembro, o que contradí a propia ordenanza municipal de uso e desfrute de praias, que establece a tempada de baño dende o 15 de xuño hasta o 15 de setembro. Uns recortes que só poderán ser correxidos se as empresas que se presenten teñen a ben realizar melloras cobrando o mesmo ou menos. Unha decisión que tamén suporá o recorte das condicións laborais dos traballadores, aos que non se tivo en conta nesta decisión, afectando os seus salarios e descansos, xa que, doutro xeito, non sería posible cubrir todos eses areais con ese número de profesionais, salvo que se optara por deixalos sen servicio determinados días da semana. Unha actuación que amosa tamén a nula sensibilidade dos membros do goberno municipal para coas persoas que viñan traballando nos últimos anos no servicio e que coñeceron só uns meses antes do inicio da campaña do cambio repentino do modelo xestión, afectando a súa planificación laboral e vital. Dende o goberno local recurriso en varias ocasións al alegar as limitacións legais en materia laboral para justificar que se optara pola privatización dos servicios. Sin embargo, outros concellos da nosa contorna, gobernados tamén por o BNG e condicionados por esa mesma legislación, manteñen unha xestión directa do servicio. Polo tanto, é factible e asumible se existe unha vontade política real para facelo. Por último, este servicio responde a unha competencia directa e exclusiva do Concello, que afecta ao aspecto relevante como é a seguridade dos milleiros de usuarios que acollen as nosas praias, especialmente no verán, chegando a triplicala. Abundan os exemplos tan importantes deste servicio a hora de atender situacións de emerxencia co obxectivo de salvar vidas. Resulta irónico que os mesmos que falan sempre de municipalizar en campaña aposten por privatizar nos despachos. Por todos postos, presentamos as seguintes propostas de acordo. Primeiro, o Pleno da Corporación reproba ao Goberno local
pola privatización do Servicio Municipal de Socorrismo en Praias e polo incumprimento sistemático dos acordos plenarios. Segundo, o Pleno da Corporación insta ao Goberno local a supeditar calquer futura privatización dun servicio municipal e autorización do Pleno da Corporación na súa condición de máximo órgano de representación política da veciñanza de Cangas. Hai unha, non sei, temos aquí tamén unha emenda ao punto a este punto. Vou pasar a lela, non sei como vamos a facer con esta emenda. Ou como facemos, vamos a debatir toda non a emenda de... Ben, damos paso á primeira quenda. Señora Aurora Prieto. De momento non. Señora Vitoria Portas. Bueno, justamente a alternativa presenta realmente, bueno, pues un engadido á proposta de moción do Partido Popular. Un punto 3, neste caso, que di o Pleno da Corporación solicita á Secretaría Municipal a emisión dun informe xurídico que determine se a modificación do destino orzamentario da partida destinada á contratación directa do Servicio de Socorrismo aprobada mediante emenda aos orzamentos do 2024 pode realizarse sen nova aprobación plenaria e se axusta á legalidade vixente. Esa é a emenda que nos poñemos. Bueno, neste momento non solamente estamos debatindo unha moción que representa un servicio, non? Para nós, para a alternativa, estamos debatindo por un lado, coherencia política, por outro lado, responsabilidade institucional e, por outro, unha defensa do público. Eso é o que representa para a alternativa esta moción. No pleno de xuño do 24 aprobamos un acordo claro, non privatizar o servizo de socorrismo. Aprobamos tamén os orzamentos condicionados a unha emenda que especificaba que os fondos destinados a todos os servizos relacionados coa época estival serían mediante contratación directa, vía capítulo 1, que é persoal laboral. Temos que recordar que, además, na página web do Concello sigue vixente un convenio asinado cos socorristas de 4 anos e que a día de hoxe sigue en vigor, co cual estamos vulnerando un dereito laboral con esta privatización, para que o escoite a quen lle corresponda. O que se fai en este momento é ignorar un acordo plenario, se desvía os fondos públicos para unha empresa privada. É legal? O sabremos. É ético, democrático, respetuoso? Evidentemente, non. E o fai un goberno nacionalista, galego e de esquerdas. O deixo aí, non vou entrar en matizacións. Aquí non se presenta unha decisión política, en realidade, ou non se presenta unha decisión técnica, como se dixo últimamente nas semanas na prensa, non? Sino que o que estamos a vivir neste caso, e non é no único, o volvo a reiterar, dixeno a propósito o dos servicios en xeral da época estival, porque non solamente nos limitamos ao socorrismo, pero sí que o que estamos a vivir en realidade é un retroceso nos dereitos laborais. Recordo que hai un convenio asinado a 4 anos que aínda está en vigor, unha perda de calidade do servicio, porque están reducindo horas e días, cando ademais temos unha ordenanza de praias onde marca cal é o período estival e cando deben estar cobertas as playas, e tamén se está incumplindo, e se está incumplindo os acordos plenarios desta corporación, que é o órgano superior que rixe este Concello. Pois ainda ademais nos parece pouco, menos socorristas, menos días, menos horario, menos seguridade e nula accesibilidade. Porque o problema das bandeiras azuis non é que non as pidamos, porque incluso nós, hasta nese feito, poderíamos hasta estar de acordo, porque nunca nos gustou o que representa as bandeiras azuis. O problema é que cando quitamos bandeiras azuis é para quitar servicios, porque esa é a intención desta época estival. Porque se seguiramos cos mesmos servicios, pois a verdade é que subir unha bandeira azul ou non, se o que buscaba o Morrazo, porque eso sí que foi un proxecto que se comezou fai 2 anos, é buscar unha calificación dos seus areais en función dos servicios que prestase, a alternativa tería
o goberno tería o voto de alternativa, pero non é o caso. O fan xustamente por qué? Porque as bandeiras azuis sí que indican que servicios se teñen que dar, que número de socorristas debe haber en cada areal e que condicións teñen que cumplir eses areais. Sin todo ese informe crítico que ademais fai dos areais, da situación na que se atopan, do ambiental e do de servicios, porque non solamente se mete nos servicios, sino tamén no medio ambiente, pois somos libres de facer o que queiramos este ano nas praias e xa está. E nadie nos vai a criticar, que é do que se trata, de que non exista ese informe negativo. Nesto non podemos apoiar o goberno, estamos completamente en desacordo de privatización dos servicios e moito menos nestas circunstancias. Non vale a excusa de que non existen recursos, non vale a excusa de que un informe técnico cando existe un convenio asinado e colgado na página web do Concello que aínda está en vigor con un grupo de traballadores, ben? E non vale reducir servicios á conta de disfrazar que o que non se piden son bandeiras azuis. Co cal, neste caso, evidentemente, a Alternativa sí vai a apoiar esta moción e esperamos que, en todo caso, acepten o punto 3 de engádega que fixemos de engadido. Sí, vamos a aceptar un punto 3 e a parte de añadir, porque, efectivamente, tal como dixo a concelleira Vitoria, a parte do ese punto 3 que creo que tedes aí a engádega. Pero só queremos saber se aceptamos. Sí, aceptamos. E logo no teu turno xa podes... Porque aparte tamén temos nós unha engádega a maiores, aparte do outro punto. Vale. Boas tardes a todas e a todos. A decisión de sacar ao concurso do Servicio de Socorrismo e a renuncia das bandeiras azuis tomouse tras unha exhaustiva análise técnica e xurídica. As limitacións legais e laborais actuais, sumadas á necesidade de garantir un servicio eficiente de calidade, levounos a esta medida. É importante subliñar que esta decisión non supón unha disminución da calidade do servicio, senón unha adaptación ás circunstancias actuais. O que me sorprende é a súa repentina defensa da municipalización dos servicios, cando durante os seus anos de mandato neste Concello non tomaron ningunha medida nesa dirección. A historia mostra que as súas accións non coinciden coas palabras actuais, o mundo ao revés. A licitación deste servicio, ademais, non é unha privatización, senón unha forma de colaboración público-privada que permite garantir a calidade e a eficiencia do servicio. Os socialistas traballaremos en colaboración coa empresa para garantir a seguridade nos nosos areais, priorizando prevención, respostas rápidas ante calquera emerxencia. De momento... Boa noite a todas e todos. Bueno, en primeiro lugar, a min, a verdade, gustaríame dar os parabéns ao Partido Popular por recoñecer públicamente xa por fin que traballan conxuntamente con Alternativa para facer oposición. Por recordalo, non? Como comentaba a moción do Partido Popular, pactaron emendar a proposta do orzamento do Goberno e dicir cambialo para despois votar en contra del. Entón, realmente, votaron en contra da municipalización, penso, non? E, bueno, xa era hora, a verdade, de que recoñecesen tamén que a xestión directa dos servizos públicos son a mellor forma de garantir a atención á veciñanza. O que si resulta curioso que despois, como comentaba a concelleira, sigan por outro lado. Efectivamente, aprobamos uns orzamentos récord, onde conseguimos mellorar os servizos á veciñanza, pero non tanto como nos gustaría, porque temos que pagar sentencias e intereses derivados aínda do voso goberno, despois de tanto tempo. Falan de bandeiras azuis, pero non somos o único concello que renuncia a elas, moitos deles, ademais, gobernados polo Partido Popular. A Asociación Española de Educación Ambiental e do Consumidor establece 28 criterios que teñen que cumprir as praias para poder ter o distintivo. Unha entidade privada que non é oficial nin institucional e que ademais leva no seu nome as palabras ambiental e consumidor xuntas. Non sei o resto, pero a verdade, polo menos a min, non me dá ningún tipo de confianza. Ademais, neses criterios aparecen, por exemplo, a uniformidade do persoal ou a colocación de cartéis con unha determinada forma e dimensións.
cousas que non figuran entre as necesidades de seguridade. Decidimos utilizar eses recursos e mellorar o entorno das praias, comprar novo material sanitario ou poñer en marcha as 3 embarcacións para poder atender o maior número de areais no menor tempo posible en caso de urxencia ou accidente. Chama a atención, non, ademais, tamén que a comunidade valenciana é a comunidade con máis bandeiras azuis, pero tamén con máis contaminación no mar, mala xestión da depuración, ademais dun dos lugares do Estado onde máis destruído está o litoral, e a maioría das praias non teñen nin entorno natural. Entón, está claro que non falamos de criterios medioambientais, falamos simplemente de obxectivos turísticos. Que é o que quere a veciñanza de Cangas? Turismo en Cangas sí, pero así. En canto aos socorristas, existe un convenio colectivo coas condicións laborais. Non as inventa o goberno de Cangas. E se non é así, se non se siguen esas condicións, hai sindicatos que farán o pertinente seguro. O que está clara é a estrategia do Partido Popular. Se non podes convencer, confunde. Polo de agora nada máis. Ben, correcto, quero parar un momento. Por favor, non estedes a falar tanto porque se escuita. E se logo reprochades os do lado que se rían, non fagades o mesmo. Ben, efectivamente. Eu sempre o digo de lado a lado, aínda que a vos non vos pareza. Bueno, queda dito. Ben, eu chamolles a atención tamén para que paren de rir. Sí que sempre estou a chamar a atención cando o fan. Bueno, confirmo, correcto. Ben, estamos de acordo. Dou vos paso. Bueno, aparte de comentar ahora o que dixeron as concelleiras do grupo de goberno e da oposición, recórdolle que Victoria Portas e o Partido Popular, a alternativa veciñal de veciños, son oposición. Non sei se están dubidando diso tamén, que tengamos que facer oposición ao grupo de goberno, non? Pero, bueno, esa é unha observación. Queríamos incluir un punto máis que, se despois podo yo pasar a raíz efectivamente da bolsa, que xa timo era para incluíla, era pedir ao Pleno da Corporación incluir o cuarto punto desta moción, que solicitar ao Pleno da Corporación a Secretaría Municipal un informe xurídico se os socorristas que forman parte da bolsa elaborada no 2022, entre esas 15 personas creo que quedan nesa bolsa, poden revocar o contrato que está licitándose. Ese é un dos cuartos puntos que queríamos engadir a esta moción. Despois te lo paso. Bueno, con respecto a esta moción, traemos aquí unha moción que vai máis alá da simple xestión municipal, do servicio municipal, falamos da seguridade de nosas praias, da calidade turística do noso concello e, sobre todo, da responsabilidade política que temos co ben común. Queremos poñer en riba da mesa o verdadeiro fondo deste problema. Sabemos que o Concello levanos contratando personal por servicio de socorrismo de forma estacional. Non sei cal é o motivo, gustaríame coñecelo, pero seguramente haya intereses ocultos que descoñecemos a maior parte destes membros da corporación. Estou seguro que a casi todos os veciños tampouco, porque despois de 2 anos utilizando esa bolsa que estaba feita no 2022, pois decidiuse este ano, precisamente coincidindo coa eliminación, a negación das bandeiras azules, das dúbidas que se presentan neste grupo de goberno con respecto ao turismo, porque sabemos que un grupo de goberno que está en contra do turismo, categóricamente, así o reflicten palabras de propios concelleiros nestes plenos, así reflicten as decisións que se están tomando, así reflicten a ausencia permanentemente do concelleiro de turismo na vida municipal. É unha vergoña que Cangas, como sitio turístico principal das Rías Baixas, non dispoña dun concelleiro en activo en estes momentos. Queremos poñer en riba da mesa o verdadeiro fondo deste problema. Sabemos que o Concello levanos contratando personal. Descoñecemos cal é o verdadeiro motivo deste cambio de sistema de contratación, optando por unha privatización, pero vindo do grupo de goberno que temos en fronte, temos esas dúbidas que non haxa intereses ocultos. O que está pasando co servicio de socorrismo non é un problema técnico, nin algo que lles viñera de golpe sen avisar. Dúbido a señora concelleira Pilar
que hubiera unha análise profunda e exhaustiva técnica. Gustaríame saber quenes foron esos técnicos que recomendaron que se privatizara o servicio. O que está pasando co servicio é unha decisión. O que está pasando co servicio de socorrismo non é un problema técnico, nin algo que se viñera de golpe sin avisar. É unha decisión política tomada con toda a intención. Non sei que aprendeu señora Araceli cando estuvo concelleira en Moaña, porque en Moaña siguen utilizando o Servicio Municipal de Socorrismo. Non sei que aprendeu ou que dúbidas ten co ese servicio. E sinceramente non me parece que se fixera para mellorar nada, sino que máis ben para quitalo de enriba, para non ter que asumir a responsabilidade de xestionalo como toca. En lugar de buscar solucións, deciden privatizalo e lavarse as mans, cando o que deberían facer é poñerse a fronte dun servicio que, por lógica e por lei, deberían seguir sendo público. Estamos a falar dun concello como Cangas, que pasa de 27.000 a 80.000 habitantes en tempada estival. E fronte a esa realidade, o que atopamos é a falta de planificación, a falta de coordinación institucional e parroquias colapsadas, estradas saturadas e praias cheas sen ningún tipo de resposta estruturada. Os servicios de emerxencia enfróntanse cada ano a un escenario máis complexo e perigoso, sin que desde o goberno local se presente nin un só plan alternativo, nin un documento técnico, nin unha proposta de reorganización real do servizo. Simplemente se decidir cubrir 3, 6 ou 7 praias sen que iso garanta absolutamente nada. Cangas ten 38 arenais e garantir a súa seguridade non pode depender da sorte ni do aforro, porque non se trata de cubrir praias, trátase de cubrir vidas. En moitas destas zonas, como ben saben, os profesionais de emerxencia son de difícil acceso por terra, o que tería obrigarnos a pensar se nun dispositivo de apoio por mar para acurtar tempos de resposta e garantir unha cobertura integral. Mentres todo isto sucede, renunciamos públicamente ás bandeiras azules, como dixen antes, un recoñecemento internacional, aunque a concelleira Xiana trate de chamarlle trapo e sin ninguna lógica, sin unha empresa privada, sin un criterio lógico. Gustaríame tamén saber que diría de outros tipos de certificacións, ou está insultando, ademais, empresas que optan por este tipo de certificacións, non? O que creo que ten dúbidas é que poden cumplir con todos os requisitos. E un dos particulares que sempre fan bandeira deles, que é a limpeza das augas que teñen, gustaríame saber cal é o motivo de base. Gestido, está usted 40 segundos fora do tempo xa. Un minuto e termino. Un retroceso non deberá ser un criterio... Sí, un segundo, termino. Por iso defendemos esta moción, porque non se pode seguir mirando para outro lado, porque os problemas non se resolven externalizando responsabilidades, porque se de verdade queremos avanzar, temos que ser valentes para afrontar e non funciona e corresilo. Se non funciona, corresilo. Nada máis. Ben, ainda nos queda a segunda quenda. Señora Aurora Prieto. Sí, boa noite. Boa noite a todos e a todas que estamos aquí no salón de plenos. Eu quería preguntarche primeiro, Gestido, en que te basas para dicir que o grupo de goberno está en contra do turismo? Bueno, non me contestes agora, pero bueno, quero preguntarche por que dices que o grupo de goberno está en contra do turismo. E despois tamén quería recordarlle a Vitoria que, bueno, eras tamén era focha alcaldesa dun goberno nacionalista, un goberno de esquerdas, e ti tamén firmaches un servicio privado de socorrismo. Penso que non te olvidarías, non? O sea, que me sorprende que agora pois te extrañes tanto de que hai un servicio de socorrismo e sabes, como sabemos os que estamos aquí, o problema que tiñamos cando había que contratar os socorristas. Un pouco sí que me sorprende, pero bueno, ti como todo o fixeche tamén me sorprende que non repetiras mandato. Nada máis. Seguinte turno de palabra. Volvo a reiterar que non vou faltar o respeto a ninguén, porque me parece que é unha pena e que, ademais, como existe hemeroteca, pois podemos tirar dela. Primeiro, é certo que vendo esta moción, se tapáramos o logo da moción, non pensaríamos en que a está presentando quen a está presentando. Pero a min o que me preocuparía non é que a Alternativa vote esta moción do Partido Popular, que di exactamente o que diría a Alternativa. O que me preocuparía a min é pensar que eu, sendo do BNG, teño enfrente unha moción que é a que cumple cos meus principios, pero a presenta o Partido Popular. Eso sí me preocuparía, sinceramente.
Lle recordo á señora concelleira Aurora Prieto que levou servicios e levou playas e sabe que neste pleno se debatiu esa privatización e todo o mundo sabe quen firmou esa privatización e non foi precisamente a alcaldesa porque ademais o di no micro do propio pleno e se require a información ao señor secretario que hoxe ademais volve a ser parte da mesa. Con ver a hemeroteca do Concello de Cangas e o bo que ten, recordamos todo. Antes a concelleira de Facenda tamén dixo, recordo que ademais o convenio asinado cos traballadores nun esforzo dun contrato con un plan de axuste se fixo no meu mandato e sendo eu alcaldesa. Eso sí é verdade. Durante 4 anos, coa Asociación de Socorristas e con todos os socorristas, ademais do resto dos servicios que se recuperaron de forma pública. Pero eso non se di, porque eso que non queda bonito. Ben, acaban de decir que é unha colaboración público-privada. Os centros escolares concertados tamén é público-privada. Os centros sanitarios contra os cuales nos manifestamos tamén son público e privados. Ou é público e privado e lo defendemos sempre, ou defendemos a municipalización. A cachos non podemos, senón seríamos incongruentes. Non vamos a ser contradictorios nese sentido. Sempre defendemos a municipalización, aínda no peor momento si coa voto en contra de toda a corporación dos orzamentos municipais recuperamos o servizo de socorrismo de forma pública. Existe un convenio que vulnera o dereito laboral deses traballadores e que lle garantizamos a seguridade laboral durante 4 anos e que en este momento sigue en vigor e quero que conste en acta, porque o máis importante de todo, e se vai a vulnerar cunha licitación que xa saliu, que xa se colgou, que vai durar máis anos do esperado, xa que non é un invento para un año, por un importe moito máis grande que o que supón cubrir o servicio a nivel municipal, co cual non é cuestión de pasta, e se fai contra un acordo plenario donde se aprobou neste pleno que non se iba a privatizar ese servicio. E que casualidade. A emenda da non privatización é da alternativa dos vecinos. Non sei se os demais podedes decir o mismo. Eu sí, e coa cabeza moi alta. Ben, entón, privatizar o socorrismo é renunciar a un compromiso político, pero sobre todo romper un pacto cos traballadores e coa cidadanía. Desde o grupo vamos a votar a favor desta moción. Sí, me dá igual que poña Partido Popular, sí, nos dá igual, porque o que votamos é o fondo da moción e o que significa, non as siglas que o traen neste momento. Non se pode gobernar dicindo unha cousa e facendo a contraria, porque os principios non se poden deixar na porta do despacho. Nós non o vamos a facer. Co cal, sí, votaremos a favor e recordamos que veremos o que se contesta neses informes que se requiren nesta moción. Ben, recordo que non fai falta decir que conste en acta, porque isto é unha videoacta. Seguinte turno de palabra. A municipalización nestes momentos non se adapta á realidade actual. E as circunstancias e os contextos van cambiando e todos debemos adaptarnos aos tempos e facernos máis responsables. E o que queremos é a Cangas un turismo de calidade. E a veces, como pasa no IO, non queremos tanta cantidade. Non é que non queiramos o turismo. O turismo sí que o queremos. O que non pode ser é esa marabunta. Nada máis. Bueno, a min a verdade non me fai falta ir á hemeroteca, ou teño a hemeroteca no teléfono móvil, e resulta que acabo de entrar en Gestiona, hai un expediente número 1501/2021, por si tamén o resto da corporación quere coñecelo, no que pon servizo de vixiancia, contrato de servizo de vixiancia, socorrismo, salvamento e asistencia sanitaria de primeiros auxilios en praias. Asunto, adxudicación do contrato, firmas, Eleuterio Penalamas, como comentaba, e ao seu lado, María Victoria Portas Mariño. Non miro ningunha asinatura máis neste expediente. O BNG defenderá e defende a veciñanza, e por iso priorizamos o mellor servizo segundo as necesidades, pero sobre todo segundo a capacidade do Concello. A verdade, penso que a veciñanza está máis preocupada por non ter onde vivir que polos socorristas que vai haber en cada praia, pero bueno, estar a favor do emprego público e tamén coidar que os traballadores poidan atender as persoas nas mellores condicións. Neste caso, o Grupo Municipal de Emerxencias conta cos efectivos xustos para poder atender as emerxencias do municipio, en moitos casos da comarca. No verán, a poboación da localidade, como dicía, chega a triplicarse
os mesmos efectivos deben atender a iso, e ademais tamén o servizo de salvamento, coordinar os socorristas. Creen vostedes que poden dar un bo servizo desta forma? Pero disto sabe ben o Partido Popular, se non miramos o que pasa coa sanidade, por exemplo, porque vostedes queren servizos públicos, pero para que non funcionen, para dicir que non funcionan, para desmantelalos e para botar a culpa ao resto. Somos claros, haberá municipalización, esta e outras varias, como comentaban, cando o Concello este preparado para facelo, non cando un grupo político queira tomar decisións precipitadas e marcadas de electoralismo, como fixeron vostedes coa xestión do ciclo da auga. Ahora defenden a municipalización, naquel momento non. E aínda seguimos sufrindo as consecuencias en capacidade legal por ter un contrato completamente en branco coa empresa concesionaria. E, bueno, parece que a alternativa dos veciños, a verdade, xoga o mesmo que o Partido Popular. A legislación é complicada, pero, curiosamente, acabamos de pasar por unha estabilización onde todo o persoal temporal considerado estructural debía ser fixo. A súa voceira debe sabelo ben, porque cando era alcaldesa elixiu que servizos eran necesarios e debían ter persoal fixo. Así pactou coa representación sindical e así se publicou. Non ten ningún tipo de sentido que bote a culpa agora ao goberno cando a causante realmente foi esa toma de decisións que agora mesmo parece interesada para hoxe vir aquí e facer esta demagoxia. Se os tivese incluídos non teríamos problemas legais de contratación temporal porque sería persoal fixo e ademais, como xa comentamos, no ano 2021 decidiu coa xestión indirecta sacando un concurso deste servizo. Pero, bueno, en conclusión, Cangas terá servizo de salvamento e socorrismo en praias, terá mantemento das praias, terá accesibilidade e así se mirará. E acorde á realidade deste Concello e mellorando a calidade de atención á veciñanza. Nada máis, grazas. Echa o propoñente. Sí, eu creo que me sobran, pero bueno. Sobran realmente porque, contestando as preguntas e as declaracións e o argumentario que utiliza o grupo de goberno, non ten sentido, non? Eu creo que casi non o creen vostedes mesmos, porque vir aquí a defender unha priorización o Bloque Nacionalista Galego e o PSOE pareceme hasta ridículo. Non encontro unha palabra mellor para descifrar o nome que temos aquí, que o Bloque Nacionalista Galego e o PSOE estén defendendo nunha moción a privatización. Porque non hai moita máis xente, senón casi algún vello morrería, non? Pero, bueno, dende, señora Aurora, cal é o motivo que pensamos dende a bancada do Partido Popular que non creen no turismo? Bueno, pois que dende que o primeiro día nombran a unha persoa sin experiencia, que ao final demóstrase que está ausente permanentemente en calquer xestión deste grupo de goberno, precisamente hoxe. Non vou a dubidar da súa falta, ni moito menos, pero que esta é a realidade que temos nestes 2 anos, prácticamente 2 anos que levan gobernando. Non só que nombran a un concelleiro sin experiencia e queremos sin coñecemento algún do turismo. Tamén creemos que están en contra do turismo porque hai propios concelleiros, o mesmo que ten a vosa a súa dereita, concelleiro que lle gustaría colocar unha barreira no municipio para que non entre nadie. E hai concelleiras que están afirmando ahora mismo coa cabeza que efectivamente ela tamén, non? Entonces, que máis respostas queren para demostrar que están en contra do turismo? Señora Pilar, non sei cales son os motivos que le levan a ler ese texto, ¿no? Pero creo que tiveron fai pouco, ademais esta semana o Partido Popular demostrou a toda a veciñanza que a xente quere turismo. Claro que quere un turismo planificado, quere un turismo sostible, quere un turismo e non poden negalo. O que pasa que vostedes agora, a ver como digo o contrario, con todos os feitos que están facendo, polo menos levan facendo durante estes 2 anos. Moi pouco creo que xa termino, señora Araceli, antes de que me diga que termine, pero creo que reconsideren toda a situación que están facendo. Cangas
gustenlle ou non lle guste, é un pobo turístico. Gústelle ou non lle guste. E agora mesmo, gusten ou non os gusten, é un dos principais motores económicos que ten a comarca. E a moción que nos trae aquí, efectivamente, é un síntoma máis, xunto coa non a solicitude das bandeiras deste Concello, é un síntoma máis, un motivo máis para pensar que queren destruir o turismo e volver outra vez a labranzas, aos carros de bois e a outros enseres que tamén, están ben, pero nese momento. Agora tenemos que seguir crecendo e prosperando, nada máis. Moi ben, grazas pola súa intervención. Voulle decir que non só nos gusta, sino que nos encanta, porque como di a nosa canción, Cangas é un pobo encantador, efectivamente, pero eso lle gusta a todo o mundo. Quero aclarar que cando calquera dos nosos concelleiros verte unha opinión persoal, é unha opinión persoal, e en moitas ocasións calquera de nós pode ter unha opinión discordante e así debe de ser. Eso non representa a opinión do goberno. Eso é por aclarar. Se o falan no pleno, non é Bueno, persoal. era unha anotación, por favor, non me interrompas. Despois, volvo un pouco ao de sempre. Fixeches en un determinado momento unha descripción tan catastrofista da xestión e do estado das praias que parecía Apocalipsis Now. Casi, sin ánimo de facer broma, podríamos vender ben a Cangas turismo de aventura. Sabes que parece que ves aquí, non sei, a xogarte o pelexo. Que eu toda a vida fun á praia de Rodeira e cando nin había vixiantes ni nada de nada, aquí estou. E non é con ánimo de volver ao pasado, que eu creo que fala de que somos unha sociedade que efectivamente tuvemos a sorte de ter máis recursos e nos permitiu poder ter máis seguridade nas praias. O cal non quere decir que se xa imprescindible, porque efectivamente temos 38 areais botando a conta polo baixo. Eso é algo que debemos de ter presentes, que hai que ser realistas sobre a viabilidade das cousas que pode facer o Concello. E con isto quero compartir unha reflexión que fixen na Gala do Turismo, a que acudín invitada e encantada, con César Sánchez Ballesteros, que é o presidente da Federación Provincial de Turismo e Hostelería, e el compartía unha reflexión conmigo, que eu comparto con vos, porque me parece que máis alá de dar o debate, deberíamos a veces entrar na profundidade, e a profundidade da cuestión é que todos os concellos do litoral afrontamos sós e cos recursos limitadísimos que temos toda a presión do turismo, de ter que contratar o servizo de socorrismo, que quen nos dera a nós ter moitos máis recursos. Pero isto por que pasa? Isto pasa porque todos esos ingresos do turismo non veñen para os concellos. E iso é o grave, e con isto eu apunto aquí directamente o Estado, que o que ten que facer é ese reparto. E non falo xa en prol de Cangas, falo en prol de todos os concellos que estamos nesta situación, que somos moitos. E vos pensade que a min claro que me encanta que as praias sexan seguras e o Gallao que foran todas, pero vos pensade que eu ese diñeiro que meto aí non o podo gastar nin mellorar o asfaltado que tanto me pedides e con toda a razón, en mellorar os parques que tanto temos que mellorar, e un millón de cousas, que vos sabedes que aquí que cada pleno veñen un montón de mocións e todo é pedir, e todo con razón, cuidado. O que pasa que non pode ser que un concello con 38 praias e 18 millóns de euros alguén pense que podemos ter un servizo de socorrismo a todo dar. É que é imposible. É que é completamente imposible. Entón, eu que vos pido que, por favor, fagamos como pobo esa reflexión, porque o mellor hai que empezar a apuntar co dedo cara a outro lado. Coa mellor vontade que tuveramos dentro do Concello, vos sabedes que o servizo sexa privado, privatizado, como chamalle como queiras, non sería suficiente cos recursos que temos para dar un servizo de seguridade de verdade óptimo e como sería necesario. E con isto pecho, é verdade que perdoade que xa me estendín máis do que pretendía. Sen máis, pasamos á votación. Primeiro temos que votar a aceptación da emenda que presentou a Alternativa e logo pasamos a votar a aceptación da moción. Bueno, esperamos por Loli. Pero é un engadido que fan eles, o sea que realmente iso aí non... Eso non fai falta votalo. O engadido non. Vale, pois entonces
Esperamos por Loli. Loli, esperamos por ti para votar. Non hai problema. Ben, vamos a votar a aceptación da emenda que presentou a Alternativa dos Veciños e logo votamos a emenda. Votos en contra da aceptación da emenda, abstencións e votos a favor. Queda aprobada por 10 votos a favor. Ben, agora pasamos a votar o que é a moción en sí. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada por 10 votos a favor. Moi ben, pois damos paso ao seguinte punto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre saúde e benestar do pobo. Doulle paso á persoa propoñente. Boas tardes. Bueno, o Grupo do Partido Popular de Cangas están a chegar numerosas queixas sobre os excrementos das mascotas que quedan sen recoller en certas zonas. Temos un problema de salubridade generalizado, non só con excrementos e ouriños, senón tamén con cabichas liso e suciedade en xeral. Incluso nos están chegando queixas de pragas de cascudas ou de ratas que pasean polo centro do pobo con frecuencia. Todo isto é debido á falta de limpieza. Neste concello, o equipo de goberno non está a escoitar as queixas reiteradas dos veciños. Non sei en que estarán vostedes ocupados, traballando non, dende logo. No pasado mes de outubro, este grupo xa deu voz a este tema, unha moción pola Lei de Benestar Animal, na que se instaba o goberno local a buscar solucións para este problema. 6 meses despois, seguimos igual. Hai municipios nos que contan con solucións como Pipi Can ou zonas recreativas para cans, lugares nos que se fan campañas dando a xente botelliñas con auga e vinagre para botar cando a mascota ouriña, entre outras medidas. En Cangas nin unha soa medida. As bacterias e os parásitos poden chegar a perxudicar gravemente a saúde de calquer persoa ou animal. Os nenos que xogan na rúa moitas veces tocan o chan coas mans ou coa roupa. As cadeiras de rodas poden levar estas bacterias pegadas nas rodas. No verán as cacas secan moi rápido e quedan en forma de pó en suspensión no aire. A saúde e o benestar do pobo debería ser prioridade para o equipo de goberno deste concello. Por todo o anterior exposto, traio aquí os seguintes puntos de acordo. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a que dote de papeleiras as rúas secundarias da vila e que conten con un expendedor de bolsiñas para excrementos. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a comezar un plan de saneamento das rúas baldeando. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a comezar as campañas de concienciación requeridas na Lei de Benestar Animal. E o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal o cumprimento inmediato dos puntos de acordo recollidos na moción presentada en outubro de 2024 e aprobada por unanimidade. Polo de agora, nada máis. Ben, comezamos entón a primeira quenda. Señora Aurora, non. Señora Vitoria. Bueno, pois falar de saúde e benestar e falar de dereitos humanos non é un luxo, non é unha necesidade básica. E polo cal, a Alternativa apoiará esta moción, pois con elo que estamos apostando por un modelo de vila que coida das persoas, que prevé antes que cura e que crea comunidade, co cal terán o noso voto a favor na súa moción. Turno de palabra para o Partido Socialista. Bueno, decir que por parte do Goberno, no punto 2, que o plan de baldeo das beiras rúas, o camión xa se entregou a documentación, como sabedes, pediuse polo plan máis provincia, no plazo máximo temos hasta 30 de junio estar aquí. Por agora nada máis. Turno para Benega. Gracias. Desde o Grupo Municipal do BNG indicar que compartimos o que din sobre o tema de campañas de concienciación e, por exemplo, sobre os parques para cans, pero non compartimos, por exemplo, o punto primeiro no que recollen a dotación de papeleiras e a dotación de expendedores de bolsiñas para excrementos. Creo que iso debería ser parte da campaña de concienciación das que falan no outro punto, e que os donos das mascotas deberían facerse cargo e non o erario público dos gastos das bolsiñas, por exemplo. E, en calquera caso, eso non nos levaría a votar en contra da moción, pero debo indicarlle
ao noso pesar, que si vamos votar en contra e vamos a facer polo tono de algunhas das frases que figuran na moción. Vale? E non vou aludir a elas porque, aparte de estar escritas, leunas vostede. E calquera que escoite o pleno, creo que sabe a que me estou referindo. Gracias. Pecha a propoñente, a primeira quenda. Primeiro vouche respostar a Tom. Haberá frases que ao mellor ofenden, pero o mellor é porque tamén se dá un por aludido. Porque neste tema non se está traballando. O mellor pode vostede traballar noutras cousas, pero neste tema non se está traballando. Porque nin nun nin no outro, o sea, nin nas cacas dos cans, nin na suciedade que hai nas rúas. A ver, é que non estou inventando esta moción. Esta moción eu estou na redactando a raíz do traslado de moita xente que ven a falar con nós. Entonces, voulle dicir, o tema das ratas viñeron nos queixas e llevou a enumerar os sitios onde están. Frente á Casa da Cultura, na zona toda do Forte, no Casco Vello, na Rúa Real, na Avenida de Bueu e ata na zona do Barpuri. O sea, pero que polo visto, ratas que as miras correndo e ratas grandes que parecen conexos, o sea, non pode ser. E que hasta teño vídeos, podo amosar o que queira. As cascudas críanse aí, debaixo do helipuerto. E que eu mesma lle podo enseñar si quere. Estas fotos vinnas a facer esta madrugada ás 3 da mañán, para poderllas ensinar. Porque vostedes parece que non se deben de dar conta, o mellor que polo día non salen. Estas grietas que están nos escalóns, aí é onde salen. E toda esta zona está toda afectada, hasta lá esta rodeira e hasta lá, e cubren todo o parque onde xogan os nenos. Iso a vostedes deberían de preocuparlle. Non sei se estiveron pendientes un pouco do que estuvo saindo, pero eu aquí teño testimonios reales de xente que escribiu, por exemplo, levamos así anos, non sei a que esperan para tomar medidas pola zona do parque, da Alameda Nova e da Praza o mesmo. En vez de cangas, vanlle chamar cucangas. Dentro de pouco teremos memes por aí. Non sei de que os extraña. Está todo cangas igual, sucio e roto por todos os lados. Outro, desde la entrada de la zumería del Argólide, cuando vamos paseando con los perros es normal verlas, son de gran tamaño. Otro, nos quejamos varias veces al concello, pero nos dicen que no hay dinero. O sea, eu podo dicir, estuvémonos reunindo con varios colectivos e, por exemplo, a Gamelilla, os coles, todos nos deron as queixas, incluso no campamento, os coles que fan campamento no verán, que aparte as ervas altísimas, que dicían literalmente que se perdían os rapaces no medio da erva, cando foi o monitor, que facedes? Estamos xogando cunha rata. Iso dixéronnos a nós unha representante dun AMPA dun cole. Despois, é que non sei, o povo está tan cabreado. Se o povo pudera falar aquí en vez de eu, seguro que lle dicía cousas moito peores. E o que teñen que facer é escoitar o povo e traballar por el. Eu quero lle facer unhas preguntas. Gustaríame saber cando foi a última desratificación, porque non sei en que data foi. O que si sei é que hoxe pasei por un xinasio que hai na calle Fomento e tiñan un cartel no que poñían de ratificación na calle Fomento. E aquí o ten. O sea, non estou inventando, pode ir ali e compróbao porque o teñen no escaparate. Despois, gustaríame saber que partida económica destinan vostedes ao control de plagas e onde está. Porque nos orzamentos pareceme que solamente teñen un destinado á limpieza viaria en xeral. Eu solamente digo que esta noite, ás 3 da mañán, ainda non había moitas, porque todavía non chegou moito a calor. O verán está aí a volta da esquina. Cando chegue, vamos a mirar a ver que pasa. Pois o de todos os anos, a nos estamos acostumbrando. Sagrario, eu, se vostede me di eso, entonces dou por feito que van a baldear as calles. Pois alégrome moito. E con respecto ao das cacas dos cans, eu o primeiro punto da moción, o de poñerlles prendedoras de bolsiñas da caca ás papeleiras, truxen no modo de idea, como unha iniciativa. Se vostede o quere meter mellor nas campañas de concienciación, adiante, fágaio. Eu sei que a xente ten que coller civismo, pero tamén nós temos que axudar, e as campañas de concienciación hai nas que crear.
E non solamente esta rúa chea de cacas e de pises de cans, é que moitas veces a propia xente tamén fai as súas necesidades na rúa, porque tampouco hai un cuarto de baño público no que acudir, por exemplo, no entorno do parque de Cangas, onde xogan os nenos. E un neno non lle podes dicir aguanta. Entón, eu penso que isto é un problema grande que habría que atallalo. Non sei, se enamoramos o que topamos pola calle, son cabichas, plásticos, botellas, papéis, chicles, o sea, hai de todo. Os barrendeiros fan o seu labor, pero o mellor non están en todas as rúas, o mellor non é que non sea vontade deles, igual lle hai que dar ferramentas ou hai que meter máis personal, iso teñen no que ver vostedes. Polo de agora, nada máis. Ben, abrimos a segunda quenda, señora Aurora. Eu só quero facer un inciso. Eu creo que un can é responsabilidade do dono. Cando sale da casa terá que levar unha bolsa ou agua con vinagre ou que sea, porque o can é responsabilidade miña. E se caga na calle hai que recollelo. Entonces, partindo de aí, me parece que todo o mundo temos que saber como temos que proceder con un can e máis con un gato. E ti, pois, mellor que a min, en este caso. Porque se levamos un bebé e nos fai caca, temos que levar un pañal. Non podemos coller un pañal, un dispensador de pañales, temos que leválo nos da casa. Pois eu creo que co can, que é responsabilidade do dono. Solamente quería incidir ou apuntar ese tema. Nada máis, gracias. Señora Victoria Portas. Turno para Sagrario Martínez. Bueno, simplemente, non sei, vostede debe de vivir noutro pobo diferente dos demais. A vostedes danlle queixas, a nós danos felicitacións polo ben que están facendo a xente na calle. Debemos de vivir en mundos diferentes. Ten razón a compañeira Aurora. Agora, se queremos tamén, cando teñamos fillos, decimos que nas papeleiras poñan pañales, porque, bueno, tamén debe de ser responsabilidade do Concello. Creo que cada un ten que ser responsable co que fai, e de feito, para contar unha anécdota, como fixo vostede, cando se baldeou no Casco Vello, chamáronnos porque miraban que estaban baldeando e a xente deixa os cans solos, van, fan as súas necesidades e volven para casa. A concienciación, sí, está moi ben, pero creo que cada persoa ten que ser consecuente co que fai o seu animal, o que non podemos estar nos detrás deles se non queren facelos. Eu, cando tiña un can e o levaba a algún sitio, levaba a miña bolsa, a miña botelliña con auga e vinagre. Non facía falta que mo dixera a nadie, porque eu, cando vou a levar a miña filla, sei o que teño que facer con ela. Non fai falta que mo diga ninguén. Respecto ás cadeiras de rodas, sí, as persoas teñen que ser responsables ao mesmo criterio. Quero decir, non se trata de que limpiemos como pasou no Casco Antigo, se os 5 minutos sacan un can e fai caca, que temos a empresa ali todos os días, os traballadores ali barrendo. Non, eu creo que cada persoa ten que ser responsable de que cando fan uns excrementos teñen que recollelos, igual que pasa no Gato do Mar. Hai moita xente que recolle, hai moita xente a que lle chamas atención e ainda por encima che din que eles fan o que lle dá gana. E ti sábelo porque vives neste pobo. Entonces, responsables temos que ser cada un conscientes do que temos e da responsabilidade que ten que ter cada un. Por agora, nada máis. Bueno, despois da miña primeira intervención non pensaba ter unha segunda. Ademais, como lle dixen nesa primeira, aínda que efectivamente considere que o tema das bolsiñas debería ir na parte de concienciación, non iba a ser ese non era o impedimento realmente para votar en contra, vale? Pero despois da súa resposta quero aclararlle dúas das preguntas que fixo, por iso interveño de novo. A primeira é que cando foi a última ratificación. A última ratificación está sucedendo neste momento, en concreto en toda a parte que se corresponde cos servicios de saneamento, esta mesma semana, e continuará. Algúns dos sitios que expuso vostede, por exemplo, o da Avenida de Bueu, donde se viron ratas, que é donde están os depósitos de lixo, a altura do número 49, se non lembro mal,
ali, por exemplo, unha das zonas onde se van a poñer os cebos, porque enfrente hai un alcantarillado, unha tapa de alcantarillado, máis unha entrada de pluviais. E a segunda pregunta que lle vou contestar é sobre de que partida se saca para o tema de control de plagas. Pois vou aclarar que non existe unha partida nominativa para iso, pero que evidentemente hai outras partidas que non son específicas como tal para iso, que son as que se utilizan cando temos que realizar servicios de desertización pois en algún sitio que haxa especial ou en xenérico. Vale? Simplemente non hai unha partida nominativa como tal. En calquera caso, pode preguntarlle o habitual experto en cuestións de orzamento do seu grupo que lle explica que non necesitamos unha partida nominativa para poder gastar en este caso. Vou empezar primeiramente contestándolle a Aurora e a Sagrario, porque realmente que non teño máis que dicirlle para respostarlle a todo o que me dixeron, que só teñen que ler a lei, porque todo o que vostedes dixeron recolleu a lei, unha lei que vostedes aprobaron. O sea, se vostedes poñen as normas e despois non traballan dela. Eu teño can, saben no ben, eu son moi amante dos animales. E por iso vos lo digo, porque eu teño ido camiñando polas rúas de atrás, por exemplo, por poñer un exemplo. A min o meu can, agora faime un excremento na rúa San Xosé ou por onde está o Xinasio Dixón. Eu teño que vir a comprar o Eroski e para poder tirar a caca teño que baixar ao centro. Porque polas rúas de atrás non hai papeleiras. A ver, é que unha papeleira ali tampouco pasaba nada a poñela. O sea, darlle facilidade un pouco a xente. Que estamos de acordo en que a xente moitas veces é irresponsable. Moi ben. Pero é que para iso hai que lle poñer tamén, porque a veces as iniciativas costa aceptarlas e os cambios sempre costan collelos, pero hai que esforzarse para que a xente tamén entre por o aro, non? Despois, o problema dos cans, que hai moita xente que os solta. Eu vou apelesar sempre porque se controle os cans que son paseantes, nos chamámoslle paseantes, porque pasean eles solos, e a xente dixe, non, é que meu can sabe ir e vir de volta. Si, é quen lle recolle a caca cando fai caca. Vale, pois a esa xente o que hai é que facerlle un control a través da policía local, vale, que iso tamén o está recollendo a lei. Por iso lle digo que coa lei, pois, xa se lle contesta todo. Bueno, dicíndolle a Antón, vostede sí que leu a lei, porque na última intervención díxome con rintintín que sí que había lido a lei. Este é un turno de 3 minutos e xa van a ir 4. Remato. A lei non sirve de nada lela se non se lle dá cumplimento, porque tamén habíamos debatido, non sei se se acorda, de que tampouco tiña problema ningún en quitar as pegatinas da porta do Concello e que as mascotas poderan entrar dentro do Concello, pero a día de hoxe ven a registrar unha mascota e a mascota ten que dar atada fora, incumplindo a lei de benestar animal. Eu o de que non teñen cartos, pois non yo creo, sinceramente, porque eu penso que o Concello de Cangas ahora mismo ten cartos. Dixo o contrario. Pois entonces, si ten cartos, espero que lle poda dar cumplimento a isto e os puntos de acordo do mes de outubro. Nada máis. Ben, menos mal que non facemos campaña contra Cangas. Quería abondar un pouco na información que aportaba Antón sobre a desratización. A desratización, se está chovendo moito, non se aconsella de facer, porque basicamente é inefectiva. Bueno, pasou o turno. A ver, unha pregunta, di. Fai ao final. He preguntado ao personal técnico sobre este asunto. O que nos din é que habitualmente se trata de facer o plan de desratización efectivamente no mes de abril, porque é a época axeitada. Pero danse este ano dúas circunstancias. Bueno, choveu moito e ademais hai unha cuestión. Hubo un cambio na lei
que o que fai, o que obriga é a baixar os velenos agora poden ser menos fortes, non sei explicarlo mellor. Entonces, digamos que o que se teme que a eficiencia deses velenos, posto que estes animais están acostumbrados a tomar uns velenos moi fortes, vayan a ter menos eficiencia que anos anteriores. Entonces, este ano vaise facer a desratización e, ademais, vaise reforzar con trampeo para ratas, porque se cree que este cambio de lei vai a ter un efecto negativo, e está ben, quero compartir esta información con vos para que o saibades. Despois, a ver, o tema de que as persoas, incluso os nenos, fagan as súas necesidades na rúa parece un pouco forte. Primeiro porque está Cangas cheo de locais, onde un pode ir incluso pedir un favor. E se non queres, se che dá apuro e estás, por exemplo, no entorno do Concello, moitísimas tardes o Concello está aberto polas tardes, porque sempre hai actividades, conferencias e de todo, e calquera pode entrar e abrir. Se o Concello estuvese pechado, a Cámara Agraria está aberta todas as tardes, e o Centro Social tamén. Eu creo que a xente eso o sabe. E se non, pois, non sei, o mellor hai que poñer un anuncio no parque antes de cagar no parque, vaya, non sei, que me parece un pouco este tema. E logo nada, simplemente vou a puntualizar que os concellos non aproban leis, están sometidos a elas. O Concello non aprobou nada, o Estado aprobou unha lei de benestar animal e nós nos sometemos a ela. Eso, en ese sentido sí é así. Claro. Bueno, pero sí. Sobre todo na medida de que se poida, porque andaban a veces e non tes os recursos para facer certas cousas, podes alegalo. Douche, non sei se querías comentar agora, ver unha pregunta, dixeras. Podo facela agora ou despois, é que se me olvidou na intervención. A ver, que conste que me parece moita casualidade que xusto esta semana se fagan de todo, pero bueno, quería preguntarlle que empresa é a que se está dedicando a ratificar. Non é casualidade, que dicir, dígoche que normalmente xa se fai nestas datas. Estuvo chovendo moitísimo, sabémolo todos, entonces digamos que tuveron que esperar a que deixase de chover tanto, polo tema que expliquei, pensei que quedara explicado. Non sei o nome exacto da empresa, pero a parte da empresa que contrata o Concello, que mira, era algo que me quedaba por dicir, a Qualia tamén por convenio ten a responsabilidade de desratizar en outras tantas áreas. E se fai todos os anos, porque creo que foi algo que mencionaches, que cantos anos facía que non se desratízase todos os anos, incluso cando hai un foco puntual, fora das áreas habituais, tamén se atende, como pasou fai un par de ano e medio ou así, co Bar Puri, que apareceu un foco problemático e se actuou puntualmente ali. E insisto, se aparece un foco puntual que hai que atallar, se atalla, se chama ao Concello e se toman as medidas pertinentes. Logo tamén, por apuntar, eu preguntei no seu día sobre o tema da entrada dos cans no Concello e sí que o Concello tiña potestade de permitir a entrada ou non, a lei non obriga. Vale, pois entonces era por aclaralo. Sí, claro, pois eso. Perdón. Vale, pois pasamos entonces agora sí a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada por 10 votos a favor. O seguinte punto da orde do día é a moción do Grupo Municipal do Partido Socialista sobre a oposición ao proxecto de Altri. Dou paso á propoñente. A moción do Grupo Socialista para exixir a Xunta de Galicia que desista do proxecto de Altri e poña en marcha políticas industriais propias do século XXI e solicitar ao Goberno de España que non conceda ninguna subvención a macrocelulosa. Bueno, de feito, creo que saliu fai uns días que non entra nas Generation, non? Bueno, Altri, ante todo, é un proxecto político, un proxecto apadriñado pola Xunta de Galicia dende o primeiro momento. Como no seu día, a Xunta apadriñou o fracasado proxecto de Pemex, unha evidencia máis da lamentable carencia de políticas industriais estratégicas por parte do Goberno galego para transformar a nosa economía en sintonía coas directrices que está a sinalar
con claridade a Unión Europea e que recolle o Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno de España. A estas alturas, Altri xa ten moi pouco que ver con aquel primeiro proxecto que o Consello da Xunta declarou estratégica o 29 de decembro de 2022, na que se nos presentaba unha moderna fábrica de fibras textiles ecolóxicas e que ia xerar nada menos que 2.500 postos de traballo, o que acabou expoñéndose ao público en febreiro de 2024 en Proxecto BIS, que consiste nunha macrocelulosa cunha pequena liña de fibras textiles en a que a xeración de postos de traballo foi cortada a 500. Sin embargo, voces autorizadas falan só de uns 250 postos de traballos directos e liñas con existentes na pasteira de Ence en Pontevedra. Diante da forte contestación social, a Xunta trabúcase e a concelleira de Medio Ambiente acaba admitindo que estamos diante dunha macrocelulosa e o mesmo se atreve a dicir que ninguén bebe auga dos ríos. E pásase por alto o evidente impacto que se vai a producir non só ao río Ulla, senón a todo o sector pesqueiro e marisqueiro na ría da Arousa. A Xunta mesmo obvia evidente impacto que a macrocelulosa vai ter no camiño de Santiago. A Declaración do Impacto Ambiental publicada o pasado 14 de marzo era unha crónica dunha falcatruada administrativa anunciada. Os medios de comunicación nos revelaron xusto despois que un dos asinantes da DIA, que estaba no seu posto en Comisión de Servicio, pasará a consolidar a praza como premio. E agora a mesma conselleira xa nos advirte que a Declaración Ambiental Integrada chegará antes do verán. As mentiras son protagonistas en todo este proceso. Segue sen explicarse por que unha macrocelulosa portuguesa provinte dun país no que o solo industrial e a man de obra son moito máis baratos, opta por instalarse en Galicia. Segue sen explicarse por que o que era unha revolucionaria factoría de economía circular pasa ao sector téxtil, se transforma súbitamente en macrocelulosa. Segue sen explicarse como a Xunta, que leva 15 anos afirmando que Ence non podía trasladarse da ría de Pontevedra porque non había ningunha localización alternativa medioambientalmente viable en toda Galicia, nos admite agora, a través do día Altri, que se valoraron ata 6 posibles situacións ata elixir Palas de Reis. A ousadía da Xunta pasa tamén por dirixirse de malos modos ao Goberno de España para exixir que aprobe unha subvención de 250 millóns de euros parcialmente a cargo do PERTE de descarbonización, cando resulta certamente dubidoso que unha fábrica de celulosa poida cubrir cos requisitos ambientais para acceder aos fondos Generation da Unión Europea. A este respecto, compre lembrar que o secretario xeral do PSDG-PSOE, David Regades, suxeriulle públicamente á Xunta en marzo de 2021 que valorase a oportunidade dos Gener para estudiar o traslado de Ence e o pecho do ciclo de papel en Galicia, sen resposta. Chama a atención que a Xunta non poña ningún euro de fondos propios para unha industria que pretende captar nada menos que o 25% do investimento necesario das axudas públicas. O igual que chama poderosamente a atención que un proxecto industrial que ao sumo xerará 250 postos de traballo pretenda recibir 250 millóns de euros, ou sexa, 1 millón de euros por cada posto de traballo. Con todo, o máis lamentable é o modelo, ou mellor dito, a falta de modelo, que evidencia a Xunta de Galicia traendo da man a unha empresa portuguesa do sector da celulosa e presentándoa como un proxecto estrela para Galicia. Mentres que a Zona Franca e o Goberno de España, por citar un só exemplo, están a impulsar unha fábrica de microchips en Vigo para reducir a dependencia da economía europea dos mercados tecnolóxicos chineses. Pero se ampliamos o foco, observamos con perplexidade que mentres a Xunta pretende que o Goberno de España financie con 250 millóns de euros públicos a unha macrocelulosa, o Goberno de España xa está a financiar as empresas da provincia de Pontevedra con máis de 600 millóns de euros para situalas nos restos do século XXI e avanzar cara a unha economía máis sostible, competitiva, digitalizada e transformadora en liña cos obxectivos do PRTR. Ademais de proxectos transversais tan transformadores como Kit Digital ou as axudas aos sectores productivos da provincia, compre sinalar especialmente as achegas a través da
sucesivas convocatorias dos proxectos estratégicos para a recuperación e transformación de España, con os 75 millóns de euros co PERTE. Do vehículo eléctrico conectado, 4,2 millóns de euros no PERTE do naval, 4,7 millóns de euros no PERTE do chip, 3,7 millóns de euros no PERTE agroalimentario, 6,9 millóns de euros no PERTE de economía circular, 4,4 millóns de euros no PERTE de descarbonización, 9,5 millóns de euros no PERTE do ciclo da auga e 40 millóns de euros no PERTE do mar industria, no que, por certo, logrouse introducir a industria conserveira galega. Diante de todas estas consideracións, o Grupo Socialista somete a consideración ao Pleno esta moción para que se adopte o seguinte acordo. Dirixirse á Presidencia do Goberno de España, ao Ministerio de Industria e Turismo e ao Ministerio da Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico para expresar a oposición deste Concello á concesión de ninguna subvención pública estatal a Altri para a construción da pretendida macrocelulosa en Palas de Reis. Dirixirse ás presidencias das 4 deputacións galegas para expresar a oposición ao proxecto de Altri. E 3, dirixirse á presidencia da Xunta de Galicia, a Consellería de Economía e Industria e a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático para que renuncien ao descarado apoio político ao proxecto de Altri e as instalacións a que poñan en marcha proxectos industriais do século XXI e, por tanto, transformadores para a economía galega, en liña coas directrices que marca a Unión Europea e o Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno de España. Nada máis. Ben, vamos a empezar a primeira quenda e pido cando as mencións se sean tan longas facemos así unha breve exposición. Pido para todos e todas. Ben, comezamos a primeira quenda, señora Aurora Prieto. Señora Victoria Portas. Ben, desde a Alternativa dos Veciños queremos deixar claro a nosa total rexeitamento ao proxecto de Altri, porque consideramos que vai en contra dos intereses ambientais, sociais e económicos da nosa terra. Este proxecto industrial representa un modelo de desenvolvemento que non respecta o noso territorio, que pon en risco os nosos recursos naturais e que contradí a identidade ecolóxica e cultural que temos como país. Non se pode falar de sostenibilidade mentre se promoven instalacións altamente contaminantes cun consumo de auga e enerxía desproporcionados e sen garantir transparencia nin participación cidadá. Aí temos un exemplo claro, se chama Papeleira de Ence. Por iso, solicitamos de todas as administracións competentes, que é o que nos falta na moción do Partido Socialista, porque non soamente son as que se mencionan nos puntos de acordo, sino que tamén é a Xunta, tamén é o Goberno do Estado, pero tamén é a Unión Europea, que non concedan subvencións nin apoio económico a un proxecto que vai contra a vontade de boa parte da cidadanía galega e que non representa o futuro que queremos para a nosa comarca. Galicia merece un modelo productivo que respete o medio, que xere emprego de calidade e que non hipoteque a nosa terra. Nós, evidentemente, votaremos a favor da moción. Perdoa, Victoria, antes de continuar, eso sería unha solicitude de emenda? Non a presentamos como emenda porque sabemos que a moción que trae o PSOE é unha moción que teñen tipo para todo o territorio galego, pero que evidentemente lle falta a inclusión da Unión Europea porque é realmente quen dá os fondos Next Generation para facer estas cuestións. Entón, se se mete a todos, pois mételos a todos e non deixar a alguén atrás. O sea, falta en todo caso a Unión Europea. Entón, consideramos unha solicitude de emenda? Sí. Sí? Ben. Pois nada, perdón, era por aclarar, continuamos. Seguinte turno. Ben, despois da longa introducción da propoñente e da intervención da concelleira de Alternativa, creo que non quero repetir moitos argumentos e o que vou facer é intentar adiantarme ao que supoño, porque non sería a primeira vez, que nos van botar en cara cando interveña o Partido Popular sobre o tema de que o BNG apoiou o proxecto cando se presentou. O sea, intento adiantarme a esa intervención a ver se podemos prescindir dela. Aquel proxecto foi un dos múltiples bulos e mentiras sobre Altri, xa que decían que ian construir un complexo de fibras textís. Logo, continuaron con que ian crear máis de 2000 postos de traballo, que xa non compensaba, que xa
bueno, esos 2.000 postos de traballo non compensan os 4.000 do agro da comarca na que se iba a instalar ou os casi 20.000 da Ría da Arousa, pero que, por suposto, agora din que serán, creo que como máximo uns 500, con sorte. E entre fibras textís e unha celulosa creo que hai máis que unha sutil diferencia, por iso espero que non utilicen ese argumento que comentaba ao principio de decir que o BNG apoiou o proxecto inicial, que o proxecto inicial non era o proxecto real, era un deses bulos e mentiras sobre el que comentei. E, por suposto, opoñémonos a entregar fondos públicos a un proxecto como este, de calquera administración. Xa dixeron esta semana, por sorte, que non cumpre os criterios para os 250 millóns do PERTE de descarbonización. Non sei que ten que ver a celulosa coa descarbonización, pero bueno. Oporémonos, evidentemente, a calquer outro fondo europeo para Altri, ou de calquera administración pública. Por agora nada máis. O Partido Popular. Sí. Boas tardes a todos e a todas. E a todes. Ben, vou facer a intervención como considere e vou empezar por ler un artigo de Rodrigo Cota, un nacionalista de ben e un gurú para as súas siglas, que se titula Lo de Altri. Cando algunha persoa ou un grupo delas din non a todo se queda sin nada. Como nacionalista, debo aplicar esta máxima ao meu país. Se algún día se cumplen as miñas aspiracións de pertencer en vida ou sen ela a unha nación libre e independente, non bastan estas dúas condicións, libertad e independencia. Haberá de acompañarse de riqueza, de suficiencia enerxética, de poderío industrial, de capacidade para explotar os nosos recursos, para negociar con outras nacións en base á nosa potencia como Estado soberano. Todo o demais é bla, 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 bla. Falaban vostedes de ENCE, tamén Rodrigo fala de ENCE. Non vou ler todo o artigo para non aburrilos, pero di, a ENCE nos últimos tempos xa non se lle pedía o peche, senón o traslado. Unha factoría como esa non ten por que estar onde está, na costa dunha ría diseñada por Deus bendito. O argumento para sacar a ENCE da súa localización era que unha fábrica das súas características non tiña por que estar na costa, xa que coas tecnoloxías actuais podería instalarse kilómetros terra adentro. Pois ben, como agora Altri. Se nos vale ENCE, que é o que di o alcalde nacionalista de Pontevedra, nos vale Altri. Esa é a lógica. Vamos a Altri. Concello de Viveiro, alcalde de Foz, Fran Cajoto, presidente da Mancomunidade de Municipios da Mariña, o alcalde entonces de Ribadeo, tamén nacionalista, e tantos outros moitos socialistas e nacionalistas exixían a principios da década que a fábrica de Altri se instalara nos seus municipios, nas súas bisbarras, na súa provincia, o máis preto posible do seu territorio, pois todo o que non fose arrimar a Altri os seus concellos era un agravio. E hoxe, os mesmos que decían eso sosteñen outro cartel, que a monten en Portugal, di o Bloque e tamén agora o PSOE, porque o Bloque é o de non e agora o PSOE é o de tampouco. Que a monten en Portugal. Bueno, pois en Portugal xa existen 3 Altris, 3, non unha. Tamén no norte de Europa, esa zona tan maravillosamente explotada, que traballa moi ben coa súa masa forestal, vale? O monocultivo de eucalipto ha de regularizarse, por suposto, pero é que en Galicia hai o suficiente cultivo a día de hoxe sen que se expanda máis para dar suministro a Altri e seguir exportando. E Altri o que pretende é pechar un círculo. Por certo, señora Martínez, que o seu partido hoxe no Parlamento presentou unha proposición para que se instale unha empresa que poida pechar o círculo do eucalipto, o sea, o seu partido quere unha Altri, pero que se chame doutro xeito. Porque, claro, Altri agora non lle interesa. O que pedía o señor Besteiro, que ademais dixo que podía ser el o que unixe o goberno central cando estivo, bueno, nesa vida efímera que tivo como delegado do goberno, que quería ser el
o que fora de correvedile entre a empresa e o goberno, agora xa non é. Pero vamos a seguir con Rodrigo Cota porque me parece que, bueno, que é todo un exemplo do nacionalismo. Rodrigo Cota di que o monocultivo do eucalipto ha de regularizarse, pero un país, sobre todo para quen o quere independente, ha de ter recursos, pois vai a vivir deles. E outra cousa é que o nacionalismo oficialista queira manter a Galiza vendendo postales aos peregrinos, que xa verá como aparece un talibán rexeitando as fábricas tamén de postales, seguro. Pero Galiza sí que quere, debe e pode vivir dos seus recursos. E iso, mal que lles pese, é o que se pretende. Europa ten unha normativa medioambiental e Galicia tamén, máis exixente, incluso máis que a do Goberno Central, donde o Goberno Central exixe unha puntuación de 5, Galicia pide un 10. Señor Armero, estamos A fora de cuestión tempo. ideolóxica é a Xa peor, máis de 20 altrimal, porque o PP di ben. Pois o que di o señor Cota, repito, nacionalista de ben, é que a ideoloxía non é un dictado que nos indique os puntos sobre os que debemos de estar de acordo ou en desacordo. Ainda queda outro turno. Dende logo, para unha moción tipo, unha resposta tipo. Segunda quenda, por favor, señora Prieto. Que nada, que vamos a apoyar a moción, por suposto. Portas. Señora Martínez. Solo comentarlle a señora Armelo que claro que os povos queríamos... No, perdoa, é que non che tocaba a ti, ti pechas. Foi fallo meu. Turno para... Perdón. No, porque ela é a propoñente, comezamos o turno e pecha ela. No. Ela tiña que pechar a primeira. Que xa fixemos mal antes, claro. Bueno, pois... Que peche ela logo ao final, veña. Ben, está claro que acertei no tema de intentar adiantarme a súa resposta e fracasei. Porque a resposta viu exactamente igual, tal como eu dixen que viría. Vamos a ver. Tanto o BNG no Parlamento como eses alcaldes dos que vostede falou, o que querían que se fixera e o que apoyaron e o que querían nos seus concellos era a fábrica de fibras textís, non a pastera, non a celulosa. Esa é a parte que sempre se acaban por vostedes esconder nesa resposta repetida múltiples veces. Vale? Unha resposta completamente falaz. Sí. Entón, bueno, hai outra cuestión tamén que quero responder, que Rodrigo Cota, perdona, vas ter que lerme a súa biografía na Wikipedia, me parece, porque non teño idea. Non teño absolutamente ninguna idea. Desde logo, do BNG non. Aínda que debe haber bastante nacionalista que escribe en El Progreso en español, que creo que un deses. Si non me equivoco. Debe ir de nacionalista galego escribindo en español en El Progreso. Creo, Ao mellor me equivoco porque xa lle digo que me faltan datos desa persona. E en todo caso, se esa persona foi en algún momento do BNG, hoxe claramente sitúase en fronte do que o BNG está defendendo neste caso. Co cal, pois, xa pode decir misa, pero a menos que sea cura tamén, que como non sei, pois o mellor tamén pode. A súa defensa deste proxecto claramente perjudicial para os intereses do noso país, lévame a plantexarme as seguintes preguntas. Que intereses ten o Partido Popular para querer que se instale unha celulosa que vulnera ata 14 directivas europeas? Por que se empeña en vender como positivo un proxecto altamente destructivo para o país? Que intereses ocultan? Por que manteñen oculta a documentación sobre o proxecto, desatendendo os requerimentos dos parlamentarios galegos? Bueno, pois, o que quere entender que entenda, por facer outra referencia cristiana neste momento. Señor Armelo.
Ben, Altri nace como unha iniciativa no Parlamento de Galicia fai 3 anos. E aí, todos os grupos políticos a defenden como unha gran aposta económica, laboral e estratégica. Por eso, a Xunta colle o guante e lle dá pa diante a un proxecto. Lle dá pa diante quere decir como a calquera proxecto. Calquera empresa que queira vir aquí ao noso país, calquera empresa que queira vir, pode vir. E ten que presentar un proxecto que é o mesmo, o proxecto de Altri é o mesmo. De febreiro do 22 ata o de agora, exactamente o mesmo. Se vostedes, na súa ignorancia, descoñecen que unha industria de fibras ven acompañada dunha pasteira e que iso é pechar o círculo, iso é pechar o círculo. O que facemos? Collemos eucaliptos, mandemos fora e despois traémolo pa aquí? No. Iso é pechar o círculo. E iso era o que estaba dende o principio ata o final. Vostedes, que foron os mesmos que, bueno, fixeron fotos trucadas igual que as dos peixes e as dos peles, exactamente o mesmo, foron os que votaron que sí. Tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista de Galicia. O Partido Socialista de Galicia ainda fai uns meses non sabía que decir. E agora xa claramente, bueno, van en comparsa con vos, pero é normal, están desaparecidos. Pedían que Altri se instale xa. Pedían a Xunta que axilizase. Non se axilizou nada. Se seguiu un procedimento. 44 funcionarios de alto nivel decidiron sobre este tema. E segue o proceso. Non sabemos se Altri se vai a instalar ou non. O que sí sabemos é que os datos que se dan dende certos medios e dende certos políticos non veñen avalados por ningún técnico. Son datos que se dan de forma, bueno, libre. Se botan ao aire, bueno, como os mesmos que non querían a P9 porque era a navalla de Galiza, no? Que a iba a cortar, que agora van todos os días por ela. Os mesmos que non querían a Alcoa e agora pasean dicindo que non se pecha a Alcoa. Os mesmos que non querían Finsa, pero queren o traballo de calidad dunha industria. Os mesmos que tampouco querían Inditex, pero se poden, opéranse coas máquinas que paga Inditex. Eso é o que hai, pura demagoxia. Pura demagoxia. E que o propio Partido Socialista hoxe no Parlamento presente unha proposición pedindo que se instale en Galicia unha empresa estratégica que poda pechar o círculo do eucalipto e pedir Altri, pero sen Altri. E iso é o que hai. E, bueno, podenlle dar as voltas que queiran. O certo é que hai hemeroteca suficiente para saber todos os posicionamentos e por que foron cambiando. E esa é a realidade. E non se pode falar alegremente de cifras que non están avaliadas por técnicos. Así que poden seguir fabricando bulos. A empresa se instalará ou non se cumple. E se non cumple non se instalará. Sobre o Partido Socialista que, bueno, que enche o peito, no? Porque di que non quere contaminar. Por que non se aplican o conto en Cangas? Por que traemos esta moción aquí, cando temos a ría chea de vertidos? Por que non traballamos no noso, no que sí temos competencias? O Partido Socialista de Cangas e o Bloque Nacionalista Galego. Por que aquí non se fai fincapé na contaminación? Que temos bastante. Claro, toca Altri, nada máis. Para a sorpresa de nadie. Turno, por favor, para a señora Martínez. Bueno, moitos partidos dos que hai na Ría de Vigo tamén os produce as conexións que hai por parte da Xunta. Recordo yo. Claro que o pobo, calquer pobo, o que lle dicen que vai haber 250 traballos, unha empresa téxtil que non vai a traer ningún tipo de problema a nivel ambiental, a quere para o seu pobo. Evidentemente que a quere todo o mundo. Evidentemente que todos queremos postos de traballo para os nosos povos. Mire, vou dicir unha cousa. Pode ser que o Partido Socialista este desaparecido, pero non mentimos, porque, vou dicir unha cousa, isto xa queda como rogo, para despois. Concelleira de Cangas desde o 2015, donde levou as áreas de comercio e industria, sanidade, servicios e igualdad. Cando unha persoa está na oposición, non lega ninguna área. Así que, por favor, retireo. Nada máis. Bueno, vamos a votar esta moción. Eu simplemente vou a engadir que máis alá de calquera mesa se populista que se queira facer dun lado ou de outro,
Por sorte, a día de hoxe, isto non é unha moción do PSOE, é un clamor popular en todo o país. E esa é a sorte que temos como país, de ter un país que aínda ten conciencia de sí e que vai a dar o que faga falta para que Altri non salga adiante, e eu estou convencida de que así vai a ser. Alégrame moito de que efectivamente o Partido Socialista traia esta moción despois de que a Xunta se cansara e o Partido Popular se cansaran de decir por activa e por pasiva que esta era unha historia dos do BNG. Pois non é certo, os do BNG que o estamos, pero non estamos sós en esta postura, así manifestou a Alternativa dos Veciños, Esquerda Unida e todos os partidos do ámbito da esquerda, e benvido toda aquela forza que se queira sumar a esta loita, incluídos moitos votantes do Partido Popular e sectores produtivos do país, moi en especial todos aqueles pequenos produtores da Ría de Arousa, como demostraron o pasado mes. Cangas, por certo, mandou varios autobuses tamén para apoiar a esta xente que non se sinta abandonada nin pisada polo rodillo que temos no Parlamento. Bueno, en fin, pasamos a votar. Ben, perfecto, correcto, pero o rodillo, ao fin ao cabo. E coa televisión de man, por suposto, non vai a ser o conto, que nos dé unha mensaxe que non interesa. Ben, non me enrollo máis, desculpade. Temos que votar, como nas anteriores, primeiro a emenda que propoñía a Alternativa dos Veciños, que sumar as administracións que saen na propia moción á Unión Europea, cousa que nos parece correcta. Entón, vamos a votar a aceptación da emenda. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Apróbase, entonces, con 10 votos a favor. Sí. Votamos agora así a moción en sí mesma. Votos en contra, abstencións, 9 votos en contra do Partido Popular, votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado por os 10 votos a favor. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do BNG sobre o control de especies invasoras na área da Rede Natura. Sí, hai aquí unha emenda que expoñerá logo o propoñente. Gracias. Presentamos esta moción para... bueno, me van a decir que supoño que igual que cando falamos na anterior moción sobre a mobilidade, para que o traemos como excusa para involucrar a Xunta no tema, pero en certa medida teño razón, efectivamente. Xa involucramos a Costas no tema de actuación para o control da acacia na zona das dunas de Viño, e pretendemos involucrar a outra administración máis. Non o vamos a ocultar en absoluto, é así. Tendo en conta, ademais, que a Xunta de Galicia xa se ten últimamente destacado en invertir nestas cuestións na propia zona a través dun contrato con Traxa o mismo ano pasado, onde xa fixeron eliminación de algunha outra especie invasora, e no caso de esta especie invasora, como indico no corpo da moción, por exemplo, no Parque Natural do Monte Aloia, onde se invertiron casi 200.000 euros por parte da Xunta de Galicia. E o que buscamos é, evidentemente, igual que se buscou que se involucrase Costas, que se involucre tamén a Xunta da mesma maneira que se fixo nese Parque do Monte Aloia. E buscamos, evidentemente, o apoio do Pleno para que a Xunta aporte tamén e colabore na eliminación desta especie invasora. Como dixen aí un momentiño, xa nos reunimos por este tema con Costas, que xa mostraron receptivos, iniciaron xa unha avaliación previa para poder dimensionar correctamente o problema e ver hasta que punto deberían actuar e como poderían actuar. E solicitamos o pronunciamento do Pleno para acudir ás próximas reunións podendo transmitir que é unha preocupación compartida por todos e por todas nós. Por agora nada máis e en función do que respondan, pois respostarei eu tamén. Gracias. Ben, abrimos entonces a primeira quenda. Señora Aurora, señora Portas.
Ben, bueno, queremos comezar esta moción dicindo que recoñecemos perfectamente a gravidade do problema das especies invasoras e é verdade que xustamente no complexo dunar de Barra, no ámbito da Rede Natura, o problema da acacia é un tema enormemente serio. É unha amenaza ecolóxica real que leva anos estendéndose e que pon en risco a biodiversidade e a integridade do noso ecosistema. Pero tamén queremos puntualizar determinadas consideracións que consideramos imprescindibles, que falta de concreción nos acordos, outra vez, a moción insta a Xunta e o Estado a explotar liñas de actuación conxunta, pero non establece plazos, ni compromisos, ni financiamento, ni mecanismos, nada. Punto 2, a responsabilidade do Concello. Valoramos que o Goberno expresa a súa disposición en colaborar, pero preguntámonos cales son os recursos que o Concello está disposto a colocar, porque nin orzamento aprobado con máis partida medio ambiente se empleou para nada, nin se pediu as subvencións da Rede Natura que se teñen que pedir para estas cousas, e tampouco sabemos exactamente como se vai a colaborar, non? E punto 3, pois evidentemente educación ambiental e participación social é importantísima, non? Saiu varias axudas do litoral, da Xunta e en diferentes áreas que, ademais, en colaboración cos coles, un dos puntos que marcaba clarísimamente era esa educación ambiental e participación veciñal para o recoñecemento de especies invasoras e para a retirada das mesmas, liña que evidentemente este Concello tampouco solicitou como subvención. Entón, creemos que para pedir colaborar non é que os demais nos fagan o noso traballo, senón poñer un pouquiño, non? É certo que é necesario un reforzo institucional na cuestión medioambiental, pero en xeral, en toda a cuestión medioambiental, e unha coordinación real. E volvemos a reiterar, aunque sexamos os pesados deste pleno, é dicir, se nos pide o noso voto, e en este caso van ter a favor, que o sepan xa de antemano, para que quede claro, porque a veces é complicado votar en contra do fondo cando realmente crees en él, pero tamén nos chama a atención que volvemos ao mesmo, se nos pide un acordo previo e abstracto, e o cal, pero non se conta con nós, para que en todo caso teñamos coñecemento, partillemos das decisións que se toman ou por que se toman. É dicir, se creo con esta nova corporación a mesa de medio ambiente, porque así o pedimos dende a Alternativa, porque era un dos temas que considerábamos importantes e interesantes nos que discutir nesa mesa forman parte outros sectores de medio ambiente do noso Concello, outros colectivos, como poden ser os centros educativos, e que a día de hoxe, 2 anos despois, seguimos sin a mesa de medio ambiente. Entón, bueno, xa lles digo, votaremos esta a favor, avalando un pouquiño a anterior, que foi en contra, con abstención, pero xa está ben de votos en branco, porque ao final nós apoiamos, pero vostedes fan o que creen, pero non nos sabemos o que estamos apoiando, e sería interesante sabelo. Pola nosa parte, imos votar a favor. Boas tardes a todos. Estamos totalmente de acordo coa protección, control e eliminación das especies exóticas invasoras. Estén onde estén. O igual que comprometido con este tema está a Xunta de Galicia. De feito, ustedes recoñecen expresamente na motivación da moción, que a Xunta no 2024 xa iniciou actuacións de erradicación de especies invasoras na zona de Nerga e do Non. É dicir, que hai un plan para este tipo de actuacións que ten unha duración no tempo. Nos estamos tan concienciados que propoñemos 2 enmendas que pretenden mitigar este problema. Estas enmendas, que pretendemos añadir 2 puntos máis, é que o Pleno da Corporación inste ao Goberno Municipal a solicitar a financiación para erradicar especies invasoras para a seguinte convocatoria, 2026, de axudas para estudios e investimentos vinculados á conservación, recuperación e rehabilitación do patrimonio natural e cultural e a sensibilización ecolóxica na Rede Natura 2000 de Galicia, cofinanciado co Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural, FEADER. E o seguinte punto de engadir
e o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a que os alumnos traballadores do taller de emprego forestal da Rúa realicen parte das súas prácticas nas zonas de especial protección como poden ser Nergue e Donón. Antes de acabar, quero a ver se teño máis sorte con Costas que co que tiveron ca nave do Gea, pero vou facer unha reflexión, porque xa estamos un pouco fartos sempre do tema de que non hai cartos. Marín ten 24.154 habitantes, cun presuposto de 15 millóns e pico. Moaña, 19.315, cun presuposto de 14 millóns. Bueu, 11.837 habitantes, con 13,2 millóns de euros. E nós, 26.714, con cerca de 20 millóns de euros. E só vou a dar un dato, porque calquera de nós pasou por esos pueblos e hainos de distintos colores, do PP e a maioría do Bloque. Si vamos a Bueu, que o que menos presuposto ten e o que menos habitantes ten, podemos ir a uns baños increíbles públicos de forma gratuita. Non temos que ir a ningún bar a mear ou a facer o que consideramos. Por tanto, era un dato que... Isto se sae completamente do tema da moción. É unha reflexión. E os baños que propuxen son gratuitos todos. Perdón, quedouche sin explicar, claro, que propoñedes esa emenda. No, sí que explicou, sí. Sí, e ademais entregou en papel. Home, pero lógico que expliques para que... Xa o fixo. Leunas. Sí, que as leu. Ben, en principio, indícolle que por parte do Grupo Municipal do BNG, que somos proponentes, vamos a aceptar a emenda. Simplemente que imos aceptar as emendas propostas. Aclarar únicamente o seguinte. A súa proposta de que os alumnos do taller de emprego forestal realicen parte das súas prácticas na zona especial de protección como Energa, indicar simplemente, ademais ten que ver con unha das cousas que dixo a portavoz da alternativa respecto a que a administración municipal tamén ten que implicarse nesta cuestión. Vou ir o máis rápido que poida. Xa o taller encargouse de eliminación moi rápido. En Coiro foi na Devesa, na Fraga, na Fonte da Coviña, Monte Ceboleira, Monte do Cine, Monte dos Lagos, Monte Espiñeiro, Niño do Corvo, Mato e Tromentelo. En Darbo, na Laxe Negra, Porteliña, Chan de Baralonga, de Basa Norte, Baralonga, Fonte da Coviña, moitas coviñas aí neste pobo. Monte Carrasco, Monte Castelo, Monte Lagarto, en Laxe do Chan, sí. Monte Cal deles. En Monte Carrasco, corte de acacias secas. Espera a ver se teño a data. O listado que eu teño é que, nese caso, o que se fixeron foi cortar as secas, que deben ser esas en concreto. Esas que te estou dicindo. Bueno, continuo coa listaxe. Laxe do Chan, Monte Elefante, na senda costeira Outeiro de Barreiras, e no Ío, en Limens e Temperáns, na zona de Baralonga que corresponde a Vilariño, e en Viñó, que tamén se fixeron eliminación de acacias, de canas e de robiñas. Por lo tanto, xa estamos cumprindo e estamos completamente de acordo en seguir apostando por ese traballo. Respecto ao primeiro dos puntos que queren engadir, o da... Vaya noite que levamos. Vamos a ver. Sobre... Ademais, sempre me toca a min, sí. Sobre o da solicitude das axudas do Fondo FEDER, indicar que todas estas axudas foron analizadas e que, aínda que nos gustaría, evidentemente, solicitar todas as axudas e subvencións
que pode solicitar o Concello, non podemos afrontar todas. Quero dicir, hai algunhas en que se subvenciona ao 100% e outras un porcentaxe concreto. Unha vez que vamos solicitando axudas para diferentes cuestións que aportan unha porcentaxe, temos unha limitación en canto a cantas podemos facer. Agardamos que, efectivamente, como vostede indica nesta emenda, na convocatoria do ano 2026 lle deamos prioridade a esta e sexa unha das que solicitemos e aportemos a parte que nos corresponda de porcentaxe. Ben, remata entón, temos aínda a outra quenda. Señora Aurora Prieto, non? Vitoria? Nada. Bueno, a modo de anécdota, ustedes recollen unha frase que me chamou moita atención aquí na moción, que estamos dispostos a poñer da nosa parte. Eu preguntaríalle, realmente é necesaria esta frase? Por suposto que están obrigados a poñer da súa parte, xa que son os gestores públicos do noso Concello e para iso están para gestionar e para iso cobran un sueldo. Aínda que teño que decir que a min dá má sensación, ao igual que moitos veciños e veciñas, que non poñen moito da súa parte, xa que deixan pasar a cotío subvencións que serían de gran utilidade para o noso Concello. Unha delas é a subvención que se publicou o 26 de enero de 2024, cando xa vostedes eran goberno, que tiña como beneficiarios os concellos incluídos total ou parcialmente na Rede Natura 2000 de Galicia, como é o caso de Cangas, cunha superficie na Rede Natura de 11,06%. Quero dicir que este dato somos dos que máis temos en Galicia. Non os que máis, pero somos dos máis. Esta axuda cubría, entre outras, actuacións de control e eliminación de especies exóticas invasoras e restauración de vexetacións características do espazo, é dicir, ad hoc para a que estamos falando. E concedíase o 100% do custo subvencionable, cun importe máximo de 30.000 euros no caso do que o beneficiario fose o Concello. Sabemos que non se preocupan. É dicir, dixeron que non cubrían, cubríase o 100%, hasta 30.000 euros. Foron 30.000 euros que vostede perderon. E non lle boten a culpa a ninguén. Ademais, como decían, os 20 alumnos esos que teñen na Escola Taller da Granxa da Rúa, que xa é a terceira, se non me equivoco, son 20 traballadores, efectivamente fixeron algúns traballos, pero non tantos como, eu creo, non tantos como vostede di, e deberían, ademais, eu creo que o que eu pido no engadido é que se centren en as zonas de especial protección, como son nas que estamos falando. Ademais, estes traballos ao Concello non lles vai a costar un euro, porque están financiados por a Xunta de Galicia a través de fondos europeos. O Partido Popular de Cangas está aquí para aportar, non para restar, como vostedes insinúan continuamente. Nós somos partido de goberno. En este momento somos oposición. Cando cheguemos ao goberno, xestionaremos e resolveremos. Polo momento, fágano vostedes. Silencio. Rematou o Partido Popular, rematou o propoñente. Gracias. Ben, o listado que lin antes facilitado pola propia Granxa da Rúa, pola Escola Taller. Por lo tanto, asumo que ese son os traballos que se fixeron. Non, bueno. É por aclarar de onde saquei os datos, quero dicir, para dicir que non mos invento. Ben. Vale. En canto ao tema de a obriga por parte do Concello de actuar en esa zona, eu entendo que, tendo en conta que é unha zona de especial protección por parte de costas da Rede Natura, o Concello, evidentemente, ten
unha obriga de colaborar, pero a quen lle corresponde a obrigación máis importante son as dúas administracións que non son a municipal, que son a Xunta e a Costas. Vale? Evidentemente, nós, como indiquei na miña intervención anterior, imos continuar traballando e colaborando con eles, pero o que agardamos é poder chegar a un acordo para que efectivamente se centren nesa zona en específico, porque é a que neste momento presenta unha situación máis deteriorada. E o Concello, cos seus propios recursos, non ten suficiente para solucionar o problema. O sea, lle dixen que Costas, en principio, se presenta cunha resposta bastante positiva e cando teñamos a reunión coa Xunta que temos solicitado, esperamos que sexa exactamente igual de positiva. Creo que non teño nada máis que decir. Agradecemos a colaboración e o apoio a esta moción e esperemos que vexamos nos próximos anos unha mellora sustancial nesa problema. Gracias. Solo un dato por alusión. As comunidades de montes saben que son privadas, non? Que pertenecen aos comuneiros. E os traballos teñen unha colaboración con as comunidades de montes, que me parece perfecto todo o que queira, pero é privado. Entonces, ustedes están facendo un traballo con unha persona xurídica privada. En cambio, exixenlle a Costas, sí, é similada a unha persona xurídica privada, deso sei algo, cun estatuto especial, pero sin ánimo, e ustedes están solo, lle piden a Costas, a Xunta, lle dicen sempre a Xunta, sempre están botando balóns fora, porque lles interesa, e nada máis. Sí. Contestar a iso. Si xa asumimos que é necesaria a intervención das tres administracións para poder levar adiante este proxecto de maneira correcta, vaime dicir que carguemos económicamente as comunidades de montes cando vostede, efectivamente, sabe perfectamente, sobre todo no caso da comunidade de montes a que pertence vostede, que a súa capacidade económica é moi limitada. máis ben ten graves problemas para poder financiar as actividades habituais da comunidade de montes. Entón, o normal é que sexamos as administracións os que axudemos. Bueno, pero, a ver, o momento do debate realmente xa rematou, vale? Que se non volvades a empezar, non é por eso, claro, non é o que toca. Ben, eu creo que quedou a gravidade e a importancia da cuestión quedou clara. Simplemente quería puntualizar, habría que ver ben esa base concreta, pero penso que nos estamos no suposto 2B e non eran 30.000, senón 15.000. Digo, porque, bueno, tampouco non é moi xenerosa a cantidade, en ningún dos casos. Vale, o estudiaremos, pode ser. E non tiven tempo para velo con detalle, entonces tampouco non vou a estar aquí a terquear. Ben, estupendo. Bueno, como podedes ver, estas son as memorias que aporta o Obradoiro. Quero dicir con isto que é algo para eles que é prioritario, e desta maneira o Concello está poñendo moitos recursos. Incluso facemos chamamento para poder facer, por exemplo, actuacións con voluntarios que tamén serían interesantes. En ese caso, patrimonio natural, estando en Rede Natura, quen ten que autorizar. Entón, bueno, tamén se pedirá permiso por esa vía para poder levar a cabo este tipo de actuacións. Pero, bueno, sen máis pasamos á votación. Votos en contra, abstencións... Non me acordaba, sí. Votamos, que xa me olvidaba que tiñamos unha encadega aquí tamén. Ben, votamos en primeiro lugar a aceptación deste engadido, sería votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada ou aceptada. E agora votamos a moción votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada entonces por unanimidade. Vamos agora ao oitavo punto da orde do día.
que é a moción do Partido Popular sobre as naves de Ogea. Do paso ao propoñente. Sí, boas tardes. A moción que traemos hoxe sobre as medidas urxentes da nave de Córdoba, a exposición de motivos é moi sinxela, é unha foto desa nave na actualidade e co lema despois de 8 anos todo segue igual. Gustaríame ensinar uns recortes de prensa onde o tempo pon a cada un no seu sitio. Foto número 1, 13 de maio do 2023. El BNG propone rehabilitar las naves de Ogea para uso social, previa cesión a costas. Nada se fixo. Foto número 2, do 18 de xuño de 2023. El BNG pide en Cangas la desafectación de las naves de Ogea que el Estado quiere derribar. Nada se fixo. Pleno 28 de 11 de 2022, moción do Partido Popular, onde pedíamos el Pleno de la Corporación insta al Gobierno de Cangas a adoptar con carácter inmediato as medidas de seguridade e de urxencia para evitar o derrube da nave de Córdoba e posterior apertura do paseo. Aprobada por unanimidade, nada se fixo. Pleno do 28 de 2 de 2023, moción do Partido Popular onde pedíamos o Pleno da Corporación de Cangas insta ao Goberno Municipal a adoptar con carácter inmediato as medidas de seguridade da nave de Córdoba para evitar o derrube e eliminación dos riscos e persoas de bens e posterior apertura do paseo en colaboración con Concello Costas, aprobada por unanimidade, nada se fixo. Pleno do 23 de 2 de 2024, moción do Partido Popular onde pedíamos, primeiro punto, instar ao Goberno Municipal a adoptar con carácter inmediato as medidas de seguridade da nave de Córdoba para evitar o derrube e eliminación dos riscos a persoas e bens e posterior apertura do paseo en colaboración con Concello Costas. E punto 2, instar ao Goberno de Cangas a fixar unha xunta de portavoces e responsables de costas do Estado para enfocar o futuro deses terreos e naves. Aprobada por unanimidade, nada se fixo. O estado da nave de Córdoba, edificio patrimonio de Cangas, é visible, notorio e perigoso agora mesmo. E dentro do Goberno de Cangas non se está facendo nada de nada. Como noutros temas de vital importancia, pois para Cangas, no PESON, nada, no inventario, nada, no PEMUS, nada, na dinamización económica, nada de nada, nos aparcamentos, nada de nada, nos vertidos, nada de nada. Temos un goberno de expertos nadadores. Non me extraña, e con moita pena, vexo como Moaña e Bueu adiántanos por todos os lados ante un goberno de Cangas adormecido, sen xestión, co único obxectivo que pase o tempo, pagar os soldos e cobralos. Cangas está paralizada e por eso traemos as seguintes propostas de acordo ao Pleno para ver se desta vez vai. O punto 1, que o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a adoptar con carácter inmediato as medidas de seguridade da nave de Córdoba para evitar o seu derrube e eliminación de riscos de persoas e bens, así como a súa posterior apertura do paseo en colaboración con Concello Costas. Punto 2, o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal de Cangas a fixar unha xuntanza de portavoces cos representantes de costas do Estado para enfocar o futuro deses terreos. Punto 3, Pleno da Corporación insta ao Goberno de Cangas a realizar un concurso de propostas para actuar no edificio da nave de Córdoba e na súa contorna das naves de Ogea. Punto 4, Pleno da Corporación insta ao Goberno de Cangas a negociar coa Xefatura de Costas do Estado, titular deses terreos, o financiamento total ou parcial da rehabilitación dese espacio para uso da cidadanía. E punto 5 e último, o Pleno da Corporación insta ao Goberno de Cangas a convocar no plazo de 30 días unha xuntanza de portavoces para acordar o modelo de concurso. Que pena que non se lle acordou dos nadadores no de socorrismo, porque lle quedaba fenomenal. Abrimos a primeira quenda. Señora Aurora, señora Portas. Bueno, xa estamos no penúltimo punto do orde do día e xa se ve que a xente está cansa. E a verdade é que o chiste foi moi bo, pero a verdade é que o tema non é nada para rirse. Alternativa, como xa mencionamos nas dúas mocións anteriores, como se nos pide o voto, pero non se comparte con nós absolutamente nada,
Fai 2 meses sí que pedimos reunión con Costas e estivemos reunidos con eles a raíz justamente pois, de infinitas noticias nos medios de comunicación que non se comparten con nós para saber canto era de verdade o que poñían nos medios de comunicación. E a verdade é que saímos preocupados desa reunión e incompetentes totalmente porque non pintamos unha gaita, non? A cuestión está que os responsables de Costas nos recoñecen que ni tan siquiera teñen o acordo plenario onde se tomou por unanimidade a decisión da concesión nesta corporación e xa vai un ano, nin a teñen. Eles sacaron a licitación o derrubo de tres edificios con recoñecemento patrimonial para o noso concello e para a nosa xente e para a nosa historia, dos cales 2 xa teñen a licitación feita e a adxudicación de empresa para derrubalos, pero ninguén loitou para que non suceda iso, que calquer momento podamos ter esa situación e xa coa advertencia encima da mesa que como nin se pidiu a concesión, nin tampouco se presentou o proxecto supostamente para baixar a cuberta tal como día o periódico e sustentar con seguridade as paredes, pois eles terán que tomar a decisión tamén de derrubar a terceira nave. Tras 2 anos de negociacións e non negociacións, pois evidentemente eu creo que é preocupante e se considera a alguén que isto é un chiste, pois bueno, nos rimos todos, pero sinceramente temos un patrimonio e unha loita deste Concello e desta administración de ter aí detrás do noso Concello unha vergonza, porque iso é un basureiro total e absoluto, durante moitísimos anos loitando para que justamente Costas se responsabilizase do seu espazo, porque é o seu espazo, de que isto non suposese un lastre para este Concello por primeira vez na forma de como conseguir ese espacio, o conseguimos fai 2 anos cun acordo plenario nesta corporación, que foi a concesión. E para chegar a ese punto, sei no ben que costou o seu. É unha pena que en este momento simplemente o simple feito de enviar o acordo plenario non se fixera, como a modo al menos de protección ante unha licitación que é coñecida, que todo o mundo a coñece porque é pública, de derrube de 3 edificios patrimoniais, fora de que en ningún momento ni sequera se nos convoca para valorar se ao mellor tamén temos que defender os outros 2 edificios. Esa reunión non a tivemos. Tal como falou antes o concelleiro do Partido Popular, nos atopamos con que temos 500 mocións aprobadas, 500 mocións aceptadas de que vamos a ter unha reunión nos seguintes días para tratar o fin e non tivemos absolutamente nada diso. A alternativa, visto que non tiñamos nada diso, tamén presentou por escrito cal era a súa proposta e cal era o seu fin, porque senón dirían que nos invitaron a unha reunión e non vinimos. Por si se acaso pasaba eso, xa o mandamos por escrito. Desto xa fai tamén 19 meses ou 20 meses e seguimos sin ter esa noticia, no? E sinceramente os pasos que ten neste momento Costas en riba da mesa son preocupantes para o noso patrimonio e sinceramente creo que é o momento xa, pero xa, de resolvelo, porque calquer día vamos ter aí as palas a derrubar todo e entón aí sí que nos preguntaremos de quen foi a culpa. Ben, dos múltiples puntos de acordo que trae esta moción, non vou seguir a orden que están escritos, vou empezar polo cuarto, no que se insta ao Goberno a negociar coa Xefatura Provincial de Costas o financiamento total ou parcial da rehabilitación deses espazos para uso da cidadanía, é dicir, que eso xa se fixo e evidentemente creo que é público e notorio o resultado desa negociación non é moi positiva, evidentemente, xa que Costas do Estado pois manifestou a súa total negativa ao financiamento total ou parcial de calquera rehabilitación destes espazos. Eles teñen un proxecto para toda esa zona que consiste, como vostedes saben, basicamente en derribar era o proceso inicial, en derribar todos os edificios e nada máis. O que si se conseguira nesa negociación foi que apartaran a nave de Córdoba dese proxecto de demolición. Ben,
Continúo co punto terceiro, no que instan ao Goberno de Cangas a realizar un concurso de propostas para actuar no edificio da nave de Córdoba e na contorna das naves do GEA. Eso tamén é outro aspecto que se tratou na negociación con Costas no seu momento, e eles claramente indicaron que non se pode facer calquera cousa, sino que só se permite a utilización do espacio da nave de Córdoba para cuestións que teñan relación co ámbito mariño e do mar. Polo tanto, o tema dun concurso de propostas estaría, me temo, bastante limitado. Despois, o punto primeiro sobre o tema de adoptar con carácter inmediato as medidas de seguridade na nave de Córdoba. Bueno, neste caso, o que sí que se está rematando é o proxecto de demolición parcial para poder asegurar que se seguro e poder abrir o paseo. Paso previo, evidentemente, a o que sería xa un proxecto de actuación nesa nave que, evidentemente, terá que ir a bastante máis tempo, xa que o cálculo sobre o coste, o cálculo actual, é cercano a 1 millón de euros. E dos restos dos puntos, o segundo, o de unha xunta de portavoces e responsables unha xunta de portavoces e responsables de costas do Estado, creo que podría facerse sin problemas, pero íbamos a toparnos coa mesma resposta que xa se atopou o Goberno. Se queren perder o tempo neste sentido, non temos problema. E o punto quinto vai en relación con iso. Por lo tanto, non llevemos moito sentido. Así que, estando de acordo no fondo do que plantexan, pensamos que o primeiro punto xa o temos en marcha e que o resto nos vamos a topar con que xa se intentou esa negociación e xa temos a resposta que vostedes coñecen por parte de Costas. En principio, dar o apoio a esta moción nos parece unha pérdida de tempo. Sentimos decilo, a verdade. Gracias. Sí, se para a defensa do noso patrimonio e ter unha xuntanza, unha reunión institucional entre dúas administracións o define o concelleiro como unha perda de tempo, válgame Dios. Segundo, respecto ao punto terceiro, cando eu falo de realizar un concurso de propostas, eu non falo de usos. Os usos aí o sabemos, xa que Costas os define que teñen que estar relacionados co mar. Eu falo de unhas actuacións arquitectónicas. Non falo de usos. Esos usos están totalmente clarísimos. No pleno pasado de marzo, o que o Goberno de Cangas insinuaba unhas teorías conspiranoicas de persecución das administracións, xunta de diputación, que, por certo, as únicas inversións que se están realizando hoxe en día aquí en Cangas, máis de 3 millóns de euros, son cartos da xunta da diputación. Falaban desa discriminación de que as obras remataban sempre no límite municipal de Cangas, e como dicen nese día, esa teoría conspiranoica podía ter sentido se Moaña en Cangas gobernar o Partido Popular, pero Moaña en Bueu, dende fai tempo, xa goberna o que o BNG. Se o BNG de Moaña e Bueu son capaces de ter xuntanzas e inversiones, será porque o xestionan, porque traballan. Pero nesta moción estamos diante de Costas do Estado. En teoría, membro amigo, PSOE e padriño de bodas, o que o BNG. Costas do Estado, PSOE, que non invirte un só euro en Cangas dende o ano 2013, cando gobernaba o Partido Popular. Mentras, noutras vilas, agora mesmo, invirten en Bueu, Paseo de Agrelo, 3 billóns de euros. Pontevedra, Paseo Marítimo, 1.700.000 euros. Redondela, Paseo Marítimo de Cesantes, 1,5 millón de euros. Vigo, mellor nin nombrar as continuas e millonarias inversións que está facendo Costas do Estado ali. En Cangas, outra vez, nada de nada. Este goberno, nin os seus propios compañeiros, os respetan. Van a ter que chamar a Coldo el conseguidor, a ver se non está moi ocupado no parador de Teruel, e a ver se Cangas pode optar e intermediar algunha desas inversións como o resto dos concellos. En varios plenos tamén desta legislatura, unha concelleira anunciou que traería
cartos de costas do Estado para arranxar as naves de Ogea, e noutro momento xustificou os novos presupostos para tamén arranxalas 3 millóns de euros máis en presuposto e todo igual, nada de nada. Señores do Goberno de Cangas, cando outros concellos levan subvencións, inversións de todas as administracións menos Cangas, está claro que o problema non son todas as administracións, o problema son ustedes. Cangas ten un goberno de nadadores. Dende o Partido Popular de Cangas denunciamos o maltrato institucional de costas do Estado en mans do PSOE a Vila de Cangas cando se nos di que eles non fan inversións. Como quedou demostrado, sí que fan inversións, minten. Pero esta moción o que pide é que se adopten esas medidas de seguridade dun edificio histórico para que non se caia, para que os veciños poidamos pasar outra vez por ese paseo. O que buscamos e o que queremos é unha solución, non queremos excusas. Ben, seguinte turno, señora Prieto, Vitoria. Bueno, alternativa non vai entrar en conspiranoide, xa, e menos a estas horas da noite, no? Pero sí que o que é real é que si existiu un acordo que ademais se envíe a costas, cando ademais sabemos que temos a ameaza do derrube, do que é forma e parte do noso patrimonio, e nin tan siquera se fai chegar un acordo plenario, pois é que non entendemos cal é o problema. O sea, é perder o tempo, nos dio o concelleiro 2 anos despois. Enviar a, é así de fácil de mandar o acordo plenario. Enviar a 5 segundos, menos posiblemente. É dicir, estamos falando de patrimonio que levamos anos loitando para que sexa algo distinto o que nos propoñían outras administracións, por iso temos a cloaca que temos detrás do Concello e no centro do corazón de Cangas. Para depois decirnos que pois es que tampouco é tan importante. Non sei, é dicir, estamos falando dun feito real. A licitación que neste caso sacou Costas, si que é pública, está colgada no portal de contratacións do Estado e se pode ver perfectamente que está xudicada e que dentro de nada se vai a derrubar. Non se creen amenaza? Bueno, pois esperen a que cheguen as palas. Pero non é normal. Depois de 2 anos, simplemente non enviar un acordo, non é normal facer simplemente un informe, unha memoria que non ten que ter 5.000 folios, tal como marca a propia lei, é dicir, hai un acordo plenario? Non, hai 5 acordos plenarios no que se acordou facer un concurso de ideas e non é verdade que Costas estea en contra. O único que di Costas é que hai que cumplir co artículo da lei onde fala da concesión e dos anos da concesión que van en relación cos usos, non se mete con nada máis, e iso se acordou nesta corporación onde tamén vostedes votaron. Entón, ben, ou podemos cruzarnos de brazos e esperar a ver se Costas nos tira las naves, que eu creo que non o creen que vai suceder, pois esperamos, ou realmente facemos a nosa labor que levará a cabo o que acordamos neste pleno, sinxelo. Creo que non é máis complicado que eso. Entón, cando te atopas con que nin sequera o acordo plenario se enviou, ni tan siquera desde fai 2 anos existiu a reunión, ni tan siquera se fixo unha memoria, non están pedindo un proxecto, están pedindo un básico. Tamén vamos a matizalo. É dicir, para ter a concesión que en 5 meses teríamola, pois levamos 4 ou 5 meses perdidos, por si alguén non se había despistado. Bueno, únicamente vou facer un comentario respecto a que temos que recordar tamén que acabamos de aprobar non hai moito tempo unha lei de costas galega e acaba de acabar a negociación sobre como debe aplicarse e que o mellor tal vez aí podamos entrar e incluso a discutir os usos, porque xa non teño ainda moi claro de quen vai ser a competencia nese aspecto, porque parece ser que foi unha negociación un pouco confusa, pero podemos ao mellor agardar que, a parte do que vostede aclarou
respecto a que sexa unha proposta unha proposta arquitectónica, que tamén podamos incluso entrar en cuestións de usos. Non sei se será posible ou non. Polo demais, indicar que nos ímonos a abster nesta moción. Sí, sigo dicindo que non son capaces de conseguir nada de costas do Estado por varias cousas, por mansos ou incompetencia ou as dúas cousas ao mesmo tempo. E iso que son do mesmo equipo. Agora, o BNG, como acaba de apuntar o señor Antón, e me imagino que tamén se apuntará a esa teoría os do PSOE, ven como única saída a esperanza o traslado de competencias na xestión de costas do Estado asunta como unha solución, despois de plenos en Cangas onde votaron en contra e en contra deste traspaso, onde públicamente os rexeitaban. E no Parlamento galego, a regañadentes hasta se abstiveron. Agora volvense cristianos, apostólicos e romanos. O traspaso é a panacea e a excusa a gañar tempo do que non fixeron tempo antes. Nada de nada. Volven a nadar outra vez. De todos os xeitos, seguen despistados a que o que se traspasa ven sendo a xestión puntual e non a titularidade. Cangas vai continuar igualmente secuestrado por o señor Miguel García, do PSOE, o xefe do Servicio Provincial de Costas, que, como sabisei no seu día, ou vai cambiando de postura o xefe de Costas ou traerei unha moción para declaralo persona non grata en Cangas, por non invertir un can. E tamén aviso, o Partido Popular estará en contra de que tiren a nave de Lago Paganini, que formaba parte do conxunto de naves de Ogea que é patrimonio deste Cangas. En Moaña, exemplo, outra vez, que volvo a recordar a señora alcaldesa, está arrasando a rehabilitación das carpinterías da Seara, case 1 millón de euros. Aquí o goberno acepta que Costas do Estado tire o noso patrimonio e nós non o vamos a permitir. Como dixen antes, pido que se adopten esas medidas de seguridade dun edificio histórico para que non se caia e evitar daños aos veciños e posterior apertura dese paseo. O que buscamos é unha solución. Nada máis. Ben, grazas pola súa intervención. Quería comentar un par de cousas. Por defecto, todos os acordos e todas as mocións dende Secretaría se envían. Non entendo por que fai vostede esa afirmación cando fai cuestión de días eu estive falando con Costas, estaban totalmente ao tanto de que Cangas quere conservar esa nave, de que non está no plan de derrube. Claro, evidentemente. Ben, pois, dende Secretaría habrá que revisar as actas dese pleno. Correcto. Sí, perfecto. En todo caso, se houbo un fallo que unha moción quedara sin remitir ao organismo, agradezolle que nos dé aviso dese erro, porque se subsanará a maior brevidade, porque efectivamente é darlle a enviar, pois polo que fora, pois quedaría sen enviar. Evidentemente, todas as mocións de hoxe serán remitidas a aqueles organismos que se acordan polo pleno, faise por sistema. Que pudera quedar esa atrás, pois pode ser que quedara, pero por sistema, a maneira de proceder do Concello é esa. Despois, a respecto do que nos trae aquí, por entrar un pouco na fonda da cuestión, non se van a derrubar, somos conscientes de que teñen un plan e somos conscientes de que estamos en prazo porque o consultamos. Lles dixemos a situación na que estábamos no Concello, nos, e ademais o dixemos públicamente, íbamos a afianzar a nave e tiñamos pensado facelo cos recursos do Concello. Quero dicir con isto que non tiñamos pensado subcontratar a redacción deste proxecto. O persoal de urbanismo estivo nestes meses, que son os primeiros do ano que se preparan subvencións, etc., sobrecargados de traballo, e a pesar de que se me tivo dito persoalmente que no mes de xaneiro estaría este tema feito, pois o digo a modo de romper unha lanza para os traballadores do Concello, me consta de que non foi posible que o puderan facer, nin por falta de vontade, ni muitísimo menos. Entonces,
Non, o digo eu para explicar a situación. Estamos esperando que os nosos traballadores poidan facer ese proxecto que están comprometidos a facelo neste mesmo mes para poder afianzar a nave e abrir o paseo como é desexo de toda a corporación manifestada reiteradamente o antes posible. Non se fixo antes, o quero dicir, foi por falta de medios. E o contrato para a redacción do proxecto básico se sacará tamén próximamente. Entonces, non é algo que está esquecido, nin deixado, nin Costas pensa que pode vir a tirar as naves e que nos non estamos traballando. Falei con eles, puxen a Costas o tanto da situación na que nos mirábamos, dixo que entendía a situación, que non nos preocupáramos, que estábamos en tempo, o digo, para a tranquilidade de todos. Sen máis, pasamos a votación. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado por 10 votos a favor, efectivamente. Pasamos agora á última moción da orde do día de hoxe, que é a moción do Grupo Mixto sobre a regularización e clarificación do Servizo de Axuda no Fogar SAF. Ben, bueno, Alternativa dos Veciños trae outra vez esta moción, esta vez cun punto de vista distinto, por dadas circunstancias que se deron nas últimas semanas. Nos últimos días vimos como o actual goberno emitiu un comunicado institucional que, sen rigor técnico, sen informes xurídicos e sen ningún procedimento administrativo, cuestiona abertamente a legalidade dun contrato aprobado no ano 2020 e nos posteriores cando era concelleira de Servicios Sociais e posteriormente alcaldesa. Non só se oculta a cidadanía que ese contrato foi licitado legalmente, con todos os informes preceptivos, e adxudicouse en condicións vantaxosas para o municipio. Tamén se omite que a empresa asumiu melloras e servizos adicionais sen custos que hoxe se queren eliminar coa excusa de que non son importantes. Tampouco se menciona que este goberno leva 2 anos ao fronte e realizaron unha licitación que se queda deserta e é a súa responsabilidade a de quitar a nova licitación, que a que intentaron no ano 2024 quedou deserta. Por iso esta moción exixe claridade. Queremos un informe xurídico e de intervención que explique que cobertura legal ten hoxe este contrato. Que decisións tomou este goberno desde a licitación que quedou deserta? E por que agora se traslada aos veciños unha narrativa que directamente falta a verdade? E se ao contrario está caducado, como vostedes mesmos din, por que non actuaron antes? Quen está a incumprir en todo caso? Esta moción é unha defensa da honorabilidade institucional, pero é unha defensa dos meus compañeiros no goberno anterior. Porque non sei se algún técnico puido ler o escrito que se mandou á veciñanza, pero é moi serio, co cual espero que hoxe se me conteste na mesma gratitude, porque a alternativa, senón, tomará medidas. Porque non imos permitir que por estrategia política se insinúe que este concello, que as persoas que se lle está a falar e o seu grupo de goberno na legislatura anterior actuou de forma ilegal no pasado, sen ningún respaldo técnico ni xurídico que o xustifique. Ben, abrimos entón a primeira quenda, señora Prieto, señora Martínez, señora Val. Bueno, vamos a volver a explicar a situación, xa por vez número 2000, creo, no que vai de mandato. Sen cartos non se pode sacar un contrato. Tardamos, decidistes, dende Alternativa aos Veciños, dilatar negociacións do orzamento municipal para que chegásemos agora a isto e, según vostedes, tomar medidas legais. Adiante. Xa fixeron. En fin, o pasado mes de setembro publicamos a licitación do contrato aumentando o importe de 900.000 euros a 1.450.000, cousa que sin o novo orzamento sería absolutamente inviable e imposible, e poder garantir as mellores condicións a veciñanza sen diminuir o número de horas prestadas, nin tampouco ningún tipo de servizo que nos parece esencial, eu mesma como logopeda, por certo.
A pesar de aumentar a contía, ningunha empresa se presentou. Nestes casos, a legislación permite adxudicar o servizo pola vía negociada, algo que se intentou durante o tempo que se permite, pero sen resultado. Ante isto, decidiuse elaborar novos pregos intentando manter sempre as melloras para as persoas usuarias, xa que consideramos que este servizo é esencial para garantir o dereito das persoas a vivir na súa casa cos mellores coidados posibles. Nestes momentos, despois da presentación do borrador, estánse ultimando os custes do novo prego para volver a sacar a concurso de maneira definitiva, xa con máis garantías legais e técnicas para cubrir esta adxudicación. Como di vostede, neste tempo, comunicamos ás persoas usuarias en todo momento a situación do contrato. Se é verdade que a Alternativa dos Veciños tivese interese en coñecer como está o servizo ou quixese información, sabe perfectamente, ten o meu número persoal, que pode coller o teléfono, chamarnos ou directamente pasarse polo Concello. Tamén pode pedir acceso a expedientes, como así fai, que nunca se lle negaron. Aínda así, di que ocultamos información, pero parece que vostede xa a ten toda, entón non entendemos. Por outra banda, que certos contratos non veñan a pleno, como fala na moción, non significa que non cumplan co respaldo técnico e xurídico. O contrato sacado a licitación cumpre con todos os trámites e informes perceptivos. Recórdolle, ademais, que todos os contratos están publicados e son accesibles a toda persoa cumplindo coa transparencia exixida. Fala dun goberno anterior que cumpriu coa transparencia, competencia e legalidade. Un goberno que non pagaba sentenzas, xerando intereses, a veciñanza, aí non importaban os cartos, porque non estaba de acordo co xuiz ou ocultaban información a xente do seu propio grupo. Pero tamén dixeron públicamente que concelleiros da corporación pedían demasiado acceso a expedientes, entre outras cousas. Non son exemplo de nada. Se vostedes predican que a xente pide demasiado acceso a información, nos dende o goberno non temos problema en dar a toda a información que vostede necesite. Grazas. Bueno, boa noite de novo. Señora Val, se ten que decir 5.000 veces, ven aquí e dá explicación, porque niso consiste traballar na política. E esa suficiencia aquí está de máis. Porque se vostede ten que traballar para os veciños e decir o mismo 5, 10 ou 20.000 veces, virá aquí e o fará. Aclarado isto, a prórroga do contrato, o que di o informe de Secretaría ata o 30 de xuño de 2024, di que non existe acordo adoptado polo órgano de contratación, ou sexa polo pleno, polo que dende esta data non se realiza o servizo cunha cobertura contractual. Iso é o que di o informe escueto de Secretaría. Entendemos, por ese motivo, que o punto 3 da moción non pode darse, xa que non existe un contrato na actualidade contra o que aplicalo. Non é que non queiramos, o punto é que queda un pouco orfo porque realmente non existe contrato. O contrato que, bueno, cando vostedes colleron o este goberno anunciaban que se vería a implicación social deste goberno precisamente no contrato do SAF porque era o de maior cuantía. Veuse perfectamente a implicación social. Demorando un ano, despois supeditando ao orzamento, o orzamento que se aprobou cunha, bueno, cunhas aportacións de Alternativa aos Veciños, unha das cales falaba do incremento de horas para o servicio de axuda no fogar. Vostedes aprobaron ese orzamento no que se incrementaba 3 millóns de euros e aprobaron, xunto co orzamento, o incremento das horas do contrato. No contrato que licitaron, evidentemente que pasa de 950 a 1,4 millón, a vida sube, os salarios tamén suben, non porque vostedes queiran pagar máis, senón porque a lei di que hai que pagar o salario que corresponde. Pero realmente as horas non se incrementaron. E iso é un incumprimento máis deste goberno. Porque minten a cidadanía, minten a Alternativa cando aproban un orzamento no que se contemplan esas horas e despois sacan un contrato a licitación sen elas. Iso é enganar e mentir.
E esta vez non foi nin por falta de orzamento, nin por falta de demanda de obras, porque hai as dúas cousas. Falta vontade social, unha vez máis. Vostedes incumplen acordo plenario, incumplen orzamento, non aumentan as horas na nova licitación, aumentan o importe da hora e se vanaglorian delo, pero eso é por lei. Fixeron o que marcaba a lei, nada máis. Aínda así, ese contrato quedou baleiro. Vostedes que decían que ese contrato, como ían ampliar o importe, ían vir moitas empresas a presentarse. Non. Contrato que cando estaba, publicado, podíamos ver claramente que sí, amplían os fondos para renovar o contrato fisioterapeutas, logopedas, psicólogos. Todo iso está moi ben, pero o primeiro que hai que coidar é a primeira traballadora que chega á casa do usuario, que non é igual fisioterapeuta, que non é igual logopeda, que non é igual psicóloga, que non é terapeuta auxiliar, pero que é tan importante como a todos estes. E a esa traballadora é a que lle fallan vostedes. Esa é a primeira a que lle fallan. E non é menos importante que o resto. Isto é como querer presentar un contrato, para un vehículo público e enchelo de pegatinas, pero non poñerlle rodas. Isto é o que fan vostedes con esta licitación. Agora contratan a unha empresa para que lles axude a, elaborar uns plegos. Este contrato dunha empresa para axudar a elaborar uns plegos xa pudo estar feito. Pero a vostedes amosan con todos estes actos o que lles importa este servizo, que é o mesmo que nada. De momento nada máis. Abrimos a segunda quenda. Señora Prieto, señora Portas. Ben. A concelleira Facenda sempre ten a manía de ter un tacto especial cando fala comigo. Eso é certo. Creo que se percibe perfectamente e é que non ten nada que ver a nosa moción co que hoxe acaba de expoñer vostede. É que nada, se nota que non a entendeu. Esa é a cuestión. A cuestión é que aos usuarios se lle manda un comunicado que non se di a verdad. Eso é do que se fala. E de que unha forma sutil se deixan caer cousas que sí que afecta o goberno anterior. Que sí afecta o goberno anterior. E además afecta de forma legal ou ilegal. Que eso é o peor. A eso me refiro. E a eso nos referimos na nosa moción. Ben? Existe unha licitación realizada no ano 20, aprobada por pleno, con informes deste Concello, cunha prórroga aprobada por pleno, cos informes pertinentes e cos servicios que, ademais, que a empresa, cando presenta eses servicios como melloras, forma parte do seu contrato. Son obligatorios cumplilos. No, porque se non me viene bien, non los cumplo. Ben? Ese é o que sucede, porque o contrato que existe en vigor, a legal, tal como fai entrever o informe do secretario, ben, é o que se está a desarrollar en este momento. Ben? E vostedes no comunicado fan unha insinuación rara sobre o contrato anterior. Se estaría ben comunicar a xente que levan 2 anos, que fixeron unha licitación por un ano, por eso quedou deserta, porque posiblemente o problema non sexa o económico, por un ano, ademais, estudio económico que pagaron, e agora están pagando outro para ver como fan a licitación, 2, aún por encima, lle din que posiblemente estaban facendo servicios que están ligados co contrato anterior legal, e xa digo, aprobado 2 veces por esta sesión plenaria, da que a mellor non eran necesarios, ou non sei, debía ser capricho da anterior alcaldesa, que tamén os di dunha forma que non é correcta a nivel legal, e así mo fan chegar, para iso me fan chegar a carta, que ademais recoñece que unilateralmente negociou coa empresa para subirlle a cuota dun contrato que o seu órgano de contratación é o pleno e non se aprobou en ningún pleno, en ningunha xunta de goberno e en ningún decreto de alcaldía. Porque volvemos a recordar, o órgano de contratación do contrato en vigor é o pleno, non é ninguén máis. E se subiu unha cuota,
unha cuota que pode parecer pouco, pero que ao cabo do ano a este Concello vai supoñer económicamente moitísimos cartos. E, en máis, se recoñece na carta que se estivo negociando, como se se puidera facer eso, que non consta ninguna plataforma de contratación cando ese procedimento está regulado na lei de contratos e ten que estar público e transparente na plataforma de contratación, pero non existe. Ben, e como eso sucede, pois se van a quitar algúns servicios e o Concello vai pagar a parte. É que isto é como a de derratización de antes. É dicir, o contrato da UTE di que ten que derratizar, pero nosotros lo pagamos a parte. Pois isto é igual. O sea, o contrato que se fai coa empresa di claramente o número de horas que teñen que facer de logopedia, de fisio e de todos os recursos auxiliares que teñen que ter os usuarios. Pero xa lles dixeron que non nos iban a prestar. Xa fai meses que lles dixeron que non nos iban a prestar, que están sin eles. E vostedes mandan unha carta dicindo que, bueno, non se preocupen porque o vamos a cubrir por outro lado. Pero somos conscientes que o estamos cubrindo 2 veces con erario público. 2 veces. E ademais están insinuando que nós asinamos e aprobamos en este pleno unha licitación con servicios que non eran necesarios. Ao mellor os usuarios terán que dicir se eran necesarios ou non eran. Pero estaban acordados en pleno, firmados e adxudicados de forma legal con todos os informes pertinentes. A subida da cuota non consta informe, según el informe do secretario. Agora, a modificación do contrato non consta informe. Eu non dixen que non se me dera acceso a informe, estou dicindo que se minte. Este era o turno de 3 minutos. Debe de levar como 7. Estamos dicindo que se minte neste escrito. Creo E o que único xa que estamos podes pedindo é parar. explicacións a este escrito. Vale, cando lle toque o turno a quen queira contestarche. Seguinte palabra, turno para o Partido Popular. Ten gracia, verdade, que sexa alternativa aos veciños que veña a falar de legislación na contratación pública, pero bueno, cousas aparte. Gustaríame saber, en primeiro lugar, cantos estudos pagaron vostedes para supostamente rescindir contratos coa UTE e municipalizar servizos e onde están, sobre todo, porque eu levo un ano medio buscándoos e resulta que o que se pagou con cartos públicos non figura en ningún expediente nin no Concello de Cangas. Bastante máis raro. Pero, bueno, é curioso que se sorprenda tanto dos problemas que existen en todos os concellos por esta licitación. O Concello de Lalín hai pouco tivo ese problema, non gobernado polo BNG, nin por este goberno, que somos un horror, non? Vostede mesma, estando de responsable, tivo que sacar un prego reducindo as horas de prestación do servizo, xa que a licitación quedou deserta en varias ocasións. Gustaríame saber se daquela vostede deu explicacións, si o falou co resto da corporación, si fixo unha reunión con absolutamente todos os usuarios do servizo para explicarlles a contratación pública, estaría ben sabelo. E, bueno, se o Partido Popular realmente lle preocupase este servizo e quisese facer algo, bueno, pois en vez de mentir a verdade, podedes falar co voso partido e que aumente o financiamento deste servizo e que permita aos concellos mellorar e garantir a contratación. Antigamente, digo porque vostedes mesmos no pasado, cando o custe do servizo eran sobre 11 euros a hora, a Xunta aportaba 9. Nos agora, creo que con esa porcentaxe poderíamos mellorar en grandes cantidades este contrato. Agora mesmo, para que nos fagamos todos unha idea, a Xunta está dando 12 euros a hora. Cousa que hai concellos que están sacando as licitacións en 28 euros a hora. Iso creo que non é culpa nin do goberno, igual pasa algo a nivel empresarial, igual non hai empresas que se dediquen a isto máis que as que xa coñecemos, poden pasar moitas cousas. Pero, bueno, vostedes din que aumentan o financiamento, pero non ao ritmo que deben aumentalo, como comentaba a voceira do Partido Popular. Ademais, falaba das traballadoras, que se non nos importan. Ata onde eu sei, as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar levan xa bastante tempo intentando que a Xunta faga un novo convenio. Creo que aí realmente é onde se garanten os dereitos dos traballadores e das traballadoras, facéndose responsables, basicamente, das vosas competencias. Pero, bueno,
poderían tamén traballar un pouco nese sentido, no sentido laboral, ou tamén facerse cargo, polo menos, de algunha, xa non digo de todas, as competencias impropias que ten este Concello concretamente, que non teñen nin bueu nin moaña, ao mellor aí está un pouco a diferencia, e que afogan literalmente aos concellos. Ademais, perdemos completamente a autonomía. Pero, bueno, isto é como funciona xa o Partido Popular. Manda a outros facerse cargo das súas competencias e cando os concellos están afogados en autonomía económica, din aos gobernos locais que non saben xestionar, que non saben planificar, que non saben facer absolutamente nada. Pero é imposible facelo cando temos unha xunta sen plan, que cando ten un problema carga de forma inesperada e repentina as localidades. E nada máis, grazas. Turno para o Partido Popular. Ben, bueno, outra vez máis a ignorancia fai aquí uso na Loli, voz por favor. da señora Abal. Eso Bueno, a é competencia, no, é ignorancia. E podo amosar que é ignorancia, porque cando un fala de algo ten que saber do que fala. Non é un insulto. Insulto é o que dixo ela anteriormente acusándome de mentir. Iso sí é un insulto. O que pasa que, claro, vostede o oído esquerdo non escoita ben. Solo escoita ben polo dereito. O cual xa en sí é un pouco, bueno, extraño. Señora Val, a competencia municipal. A competencia é municipal. A Xunta aporta cada ano máis e seguirá aportando máis. Pero a competencia, repito, é municipal. Vai a vostede a hemeroteca ou vai ás leis e lea, por favor. Porque se leera un pouco máis, igual, en vez de descalificar o resto, vostede podría vir aquí e dar razóns que foran verdades e non inventar. Competencia municipal. A Xunta está agora mesmo negociando coa FEGAMP, que é a que representa a todos os municipios, precisamente para subir a aportación. Para subir a aportación, non o que vostede quere. Vostede, se non fai falta, marche pa casa. É que veña a Xunta, o seu salario o aforramos e que veña a Xunta e faga o seu traballo. Eso é o que nos está a decir vostede. Non é necesaria vostede. No, esa é a reflexión que fago despois de escoitala, señora Val. Esa é unha opinión subxectiva bastante despectiva. Estaba ben que o recoñecera por unha vez. Vostede nen sequera leu a moción da alternativa dos veciños, porque se leera a moción, sabería de que vai a moción. Da situación contractual neste momento. Da ilegalidade na que se está incurrindo. De iso vai a moción. E, por suposto, do seu incumplimento dun orzamento condicionado por un aumento de horas. De iso vai esta moción. Pero vostede, como tampouco debeu de ler a moción, pois tampouco sabe que a moción vai exixir ao Goberno municipal que garante de inmediato todos os servicios, instar ao Goberno que tome as medidas necesarias para a realización de inmediato da nova licitación, instar ao Goberno local a que convoque a todos os grupos políticos a unha reunión de traballo, porque é do que se trata esta moción. Non vai doutra cousa, nin doutras competencias, vai das súas competencias que as está escurrindo e vai do que se ten que facer dende o Goberno municipal. Preocúpase, vostede, preocúpese do que ten que facer o Goberno municipal, que do resto xa se ocupará cada administración, posiblemente con mellor sorte que a vostede. Nos imos a apoiar esta moción. Grazas. Sí, bueno, aquí de forma reiterada falamos de respeto e eu de forma reiterada recibo sempre a mesma resposta da mesma concelleira que pon entre dúbidas e entre líneas sempre a legalidade das cousas que eu fixen. Pois que faga o que teña que facer, pero o denunciar ou amenazarme de forma constante e continuada neste pleno da forma en que o fai, vale, tamén é unha falta na que, pois, a alternativa chegará un momento no que tomaremos medidas. Xustamente traemos esta moción aquí e a trouxemos con intención de querer pensar, porque somos así de ignorantes nós, e todo hai que decilo, querer pensar que o que se poñía na carta realmente non se facía coa intención que nos interpretábamos. Pero, en cambio,
Non se di nada da interpretación, nin se xustifica que nós estamos a interpretala mal e se cala, co cual a verdad que a interpretación era exactamente a que nós interpretábamos. Que ese é o que máis nos chama a atención. Porque o di o corpo do asunto e o expuxen claramente e transparentemente na miña primeira presentación, que é o que me parece todavía enormemente máis serio dentro desta corporación. Despois falamos de respeto. Se se deron as explicacións, pois houve tres licitacións, 3 acordos plenarios, 3 prórrogas neste pleno, pois si houve, cousa que non coñecemos nós neste momento, se non a lemos na prensa ou a lemos nesta carta, por exemplo. Pero sí que houve, porque sí que se veu este pleno e se debatiu as licitacións cada vez que se fixeron, ben? A nova licitación non ten máis horas, ben? E máis, pode saber vostede que primeiro a Xunta vai ingresando os cartos, co cual sí que se pode facer con menos cartos no orzamento unha licitación por máis importe, que é o que sucedeu no ano 20, porque lle recordo que tiñamos uns orzamentos do COVID, co cual menos orzamentos que os que tiñamos nós con 14 millóns non nos teñen vostedes con 19, non son capaces de quitar a licitación neste momento. Pero que máis? Yo dixemos daquela época en que simplemente cando quixeron traer a licitación que a truxeran completa e hasta puderon haber feito unha modificación, que non huberamos votado que non para un servicio esencial. É que hai alternativas. Teñen exactamente o mesmo secretario, o mesmo interventor que tiven eu. Exactamente os mesmos, con mesmos criterios e con mesmo tipo de informes. Ben, esa é a realidade. Entonces, non cambien simplemente as directrices según nos guste o que escoitamos ou non. Nos o único que traemos é que se fai unha carta aos usuarios donde si se conta a situación que existe en este momento, pero que dunha forma de sorlallo se insinúa que a licitación anterior feita na corporación anterior do ano 20, recordo, cando eu non era alcaldesa, que si era concelleira de Servicios Sociais, se fixo con certas dudas. E iso pon a carta, ben? Entón, ese é o que se trae. Ninguén rectificou, e quero que iso justamente o que se quede claro, que ninguén rectificou que a nosa interpretación estea equivocada, co cual non está tanto, ben? E por encima, non solamente iso, sino que por encima se nos manda así, non sei, que insinuación. É dicir, non, o único que pedimos en todo caso é que sexan os señores técnicos deste Concello que informen con respecto a todo o que pon aí e que o servicio evidentemente se dea coa máxima calidade, pero que eso non valga a excusa de ser incapaces de quitar unha licitación en 2 anos, que eu quitei 3 en 2 anos, 3, do mesmo servicio. Vostedes quitaron unha, ben, non valga a excusa que a culpa ten, pois, quen pasaba por aquí hace 2 años, porque non é certo, non a busquen, porque non a teñen. Ben, eu creo que este tema, que é un tema gravísimo, que aquí se fixeron unhas insinuacións moi complexas, incluso técnicamente, que moita xente en casa non se debe estar enterando de nada por traer a pleno todas estas cuestións contractuais, formalismos, etc. E a realidade é que a xente o que lle importa é ter o servizo do SAF, porque efectivamente é un servizo básico e imprescindible. E a realidade do asunto é que custa 21 con algo euros a hora e a Xunta aporta 12. Eso sí que é insuficiencia e insuficiente. E eso sí que é o que maltrata a esa traballadora a que se aludiu. Aportar aos concellos 12 miserentos euros sabendo que estamos lastrando a absolutamente todos os concellos de todos os colores do noso país. E iso sí que é un acto de sadismo, de crueldade e de demostrar que realmente nos dá igual. Porque é tan jodido e tan importante o servizo que os concellos van a vender a pel se fai falta e van levantar os reparos que faga falta, porque precisamente consideramos que é un servizo básico e imprescindible. E aparecemos aquí con unha cuestión de formalismo porque nos sentimos aludidos e nos dolió o orgullo dunha carta que non sei que. Madre mía. Pois a nós o que nos importa é que o servizo se siga dando e que quede claro que hoxe e sempre, e quen me escuite, donde me escuite, saiba que
por encima de todo este goberno, o que primou, máis alá de todo formalismo contractual, foi que se seguira prestando o servizo aunque a Xunta solo pon 12 euros a hora dos 21 que costa. Máis de 21. E como vades a aprobar a moción, pois dá igual o que diga. Simplemente está ben que a xente saiba, no fondo de todo, no fondo, de que vai isto, e que de que os concellos estamos palmando unha cantidade de pasta gansa para manter isto que sí é competencia da Xunta. O servizo da axuda no fogar é unha competencia da Xunta, a competencia do concello é a xestión, pero a pasta, o diñeiro, tenno que poñer a Xunta, e esa é a realidade. Non, ni alusións ni nada. Xa te expresaches 7 minutos dicindo que estabas aludida. Eu dixoche que non sei de onde sacas esas alusións. Non, pasamos a votar. Non acepto esas alusións. Si, as teño que aceptar porque a presidenta son eu. Non hai alusións. Usted se explicou a súa postura. Eu respondínlle a usted por alusións. Vale. Ela terminou. Eu estou dando a miña opinión antes de votar. Que é así? Non é un mini-meeting, é un super-meeting. Porque é un tema trascendental para o Concello de Cangas e para todos. É que aquí ninguén falou da cuota. Ninguén falou da cuota. Pero falo eu, precisamente. É dicir, pero que se traen unha moción vostedes para defender a cuota, evidentemente a alternativa se vai poñer do seu lado. Perfecto, perfecto. Ustedes nun micro diga que por facer non sei lo que, pues me salto la lei. Porque ese é o que non se pode decir. E facelo con demagogia ou que se traiga unha moción nun sentido. Usted expresouse durante 7 minutos no turno último de 3 e eu non a interrumpín. Quedou máis que clara e explicada a súa postura. Eu estou lle dando a miña postura. Xa está. Si ademais lle van a aprobar a moción, que problema ten polo que diga eu? Xa o deixou claro e eu digo a miña opinión e o que me parece a min que é importante sobre este asunto. E é que é descubrir que o Concello está pagando moitísimos miles de centos de miles de euros que podríamos estar empregando en outras cousas. E iso debería ser o que nos preocupara. Porque ven que vimos aquí a pedir queremos isto, aquilo, outro saneamento de máis alá, e o diñeiro, onde estamos gastando? En isto. Isto se está levando, é unha das partidas máis grandes deste Concello. E Vitoria sábelo, precisamente. Pois entonces non me parece. Que outro xa no Partido Popular, bueno, tampouco me parecería, porque por 12 euros que poñen por hora. Bueno, vamos a votar. Veña, votos en contra, abstencións e votos a favor. Efectivamente, a moción queda aprobada por 10 votos a favor. Nada, como este último punto da orde do día, como todos os plenos, comentarvos que tedes as dacións de contas a disposición, pasaríamos a rogos e preguntas. Quería antes contestar algunha cousa que quedara pendiente do pleno anterior. Eu tiña aquí anotado, só teño que topar a páxina. Ben, en todo caso, comentarlle, porque eso xa o sei eu de memoria, Sergio me preguntara sobre os puntos limpos de proximidade da Mancomunidade. Os dous últimos se puxeron un en Longán e outro na Avenida de Vigo. Pero para maior información, actualmente na páxina da Mancomunidade están os puntos que hai en cada concello e a súa localización. Están aí para consulta pública. Perdón, Araceli, é que non preguntei por eses dous. A última, cando se falou dese punto, falastes de que viñan 15 máis. Que se iban a repartir. Bueno, vale. Os que viñan xa se repartiron. É que, de feito, me chamou a atención que dixetes que viñan 5. Eu non sei de onde sacaches esa información. Dixeste na vos no último pleno, no pleno de enero. Eu creo que entendeches mal. Os últimos que chegaron foron a esos puntos. Os desta bancada normalmente solemos entender moi mal. Se pode revisar a videoacta sin problema ningún. O que che digo, esa información de onde están os puntos limpos en cada concello está na página web. O señor Iglesias dixo que viñan 15. E falamos de que se iban a repartir 5 en Cangas. Deses 15 se iba a ser un reparto equitativo ou igualitario do que estábamos falando. Pero xa sei que os desta bancada entendemos cousas que son contrarias. Non para nada. Si o señor Iglesias fixo esa información, estaba errado.
e pídolle disculpas. Eu penso que non a fixo, pero non me vou a poñer a esta altura da noite a discutilo. Pero o que lle quería decir que esa información xa está posta a disposición de todos os cidadáns na páxina da Mancomunidade. Douvos paso ás preguntas que queirades facer, si. O primeiro rogo sería, señora alcaldesa, que antes de facer afirmacións como fixo, que se moleste en ler o artículo 27 da Lei de Bases de Réximen Local das competencias dos municipios de máis de 20.000 habitantes, entonces non sería tan osada e tan agresiva nos seus comentarios respecto á financiación das políticas sociais dos concellos. Aconsellolle que lea ese artigo, antes de nada. Segundo, si nos chama atención a nós un pouco menos a eles por ser suave, en canto ao noso léxico, creo que vostede mesma ten que recoñecer que se foi de madre na intervención anterior, que non viña o caso, o comportamento, e foi demasiado agresiva e insultante, que para nada viña o caso. Rogaríalle que evite esas situacións, vostede que ten que ser a moderadora. E, por outro lado, rógolle a vostede e a todos os componentes do Goberno Municipal que esta sala, os asuntos están dictados por unha norma. Non ven aquí o que vostedes queiran ou non, porque dixo vostede que estamos perdendo tempo e que a xente non ten por que oír este tipo de comentarios técnicos. Pois si ten que oílos, porque teñen que vir a pleno. Non vai a dicirlo vostede porque sea alcaldesa. Iso decido e unha norma. Pero a vostedes parecelle moi mal que se traten cousas aquí. Rógolle que sexan conscientes e que se informen do que ten que vir a pleno e o que se ten que debatir, nada máis. Creo que está facendo unha mala interpretación da miña intervención. Sí, claro. Eu digo que nos centramos en cuestións técnicas cando se nos quere olvidar interesadamente o fondo da cuestión que é o importante. Eso era o que eu quería decir, non sei o que interpretaron ustedes. Sí que, discúlpenme a vehemencia, porque recoñezo que é un tema que me encende, e sabedes que non é o habitual en min, pero acepto o rogo e tratarei de cumplilo. E o da Lei de Bases dá para moito debate. Non é algo... Hai controversia, como en outras cuestións. Non me enrollo. Sí. É sobre, o que estivemos falando, o concurso do socorrismo, porque esta semana nun periódico da comarca saliu que Bueu saca concurso por 427.000 o servicio de socorrismo, cun presuposto de Bueu de 8 millóns de euros. Entonces, como Cangas con 19 millóns ou casi 20, 19.700.000, saca 487.000 euros, cando ao final se supón que temos máis praias das que ten Bueu e poderíase prestar un servicio mellor. Esa é a consulta, se alguén a pode contestar. Simplemente iba a aclarar que o importe do contrato non son 400 e non sei cantos mil euros, como acabo de dicir. O resto xa contestarei por escrito. En este caso me temo que porque é un contrato por varios anos, entonces é o sumatorio dos 3 anos. Non é que cada ano teña un orzamento de 400.000 para esa partida. Claro. Si, algo máis? Pero supoño que en Bueu será igual, non? Ou en Bueu fan 427.000 por ano e nos facemos 100.000. Non, claro que non son 427.000 por ano, é o que che quería dicir. Pero a diferencia será moi similar, vamos. É o sumatorio. Boas noites. Eu quería facer un rogo sobre a fermosa bandeira galega que preside a Alameda Nova, e que sempre está enganchada na pola do árbol. A min gustaríame, porque as cousas ben feitas ben parecen, entón gustaríame que ou se poda o árbol ou algo. Esa que hai 4 ocos, pois poñer tamén as correspondientes bandeiras europea, española e, sobre todo, a nosa,
a nosa, a bandeira de Cangas. Nada máis. Se acepto a proposta, damoslle unha volta de cal sería a mellor opción. Espera. Sí, quería volver a repetir, xa que nos están contestando as preguntas, e insisto, que tamén é un deber que teñen, polo menos traballen niso, se non fan outras cousas, pero contesten as preguntas que estou facendo todos os plenos que estamos aquí. A primeira, volvo a repetir, a situación do cementerio de Coiro, foron a revisalo, está arreglado. Segunda pregunta, o asfaltado de Aldea de Arriba a Longán, para cando está previsto? Bueno, dou por pechada a sesión plenaria de hoxe. Grazas por vir. Bueno, vémonos ao mes que ven.